noites, galuxos e galuxas, que tal, como estades? Recuperastes vos xa os que estuvestes vivindo, mis vaca? Espero que sí, porque dentro de uns minutos imos conectar con alguén. Pero antes teño que darvos unha mala noticia, que tampouco pasa nada, non se acaba o mundo, eh? Hoxe vamos a hacer festa igual. Hoxe non está o Jutrico connosco, vou vos ensinar onde está. Ídelo ver. Infelizmente hoje não posso estar presente no apontamento lusófono porque viemos ao Nosa Live, um festival em Portugal, em Lisboa, mais precisamente em Algés. Vimos ver bandas muito malucas e o festival está ao barrote. Eu estou há mais de uma hora na fila, isto agora começou a andar, vamos ter de passar segurança, portanto não sei se me vão parar por excesso de beleza, excesso de estilo, excesso de falar bem galego, mas vou tentar entrar. Já vos mando imagens lá dentro. Ah, já agora, este senhor aqui chama-se Fruclux e costuma ver também o apontamento lusófono e acompanha e comenta muito. Até já! De verdade, eu quero ser Rodrigo na vida, é? Por favor, podemos fazer un apuntamento no sófono de un festival, por favor, e grazas. Bueno, mandamos dende aquí beixiños ao Rodrigo e a Bia e a todos os seus amigos, que o pasen super ben e a semana que ven xa o temos connosco de volta. E nada, pois non temos a Rodrigo Paganelli, pero temos a outro Rodrigo que nos vai acompañar xa durante todo o directo, que me puxo unha escaleta que vai a seguir el, xa ver el, xa ver Carlos Amado. É que temos moita cousa hoxe. Xa che vale. E mira se empezamos forte, que empezamos en directo desde Liexa, Bélxica, cunha noticia espectacular, pero di ti o titular, Esther. Pois resulta que a proposta galega do Festival das Cancións Feitas con Inteligencia Artificial quedou en segunda posición. Imos celebrar nesta. Que tal? Moi boas, en Delies. Parabéns. A ver, que tal? Era moito mellor que nos dixeras que gañáramos, pero bueno, unha segunda posición está moi ben, ou que? Está moi ben. Acadamos a medalla de prata, que máis queremos? Claro, a ver, claro que queríamos a victoria, eso está claro. Pero ben, a ver, tamén así son as cousas, quero dicir, ao final foi unha decisión tamén dun xurado que evaluou moitas cousas, non? Evaluou non solamente a parte tecnolóxica, sino tamén unha parte máis subxetiva sobre a aplicación da inteligencia artificial cara a supervivencia das nosas identidades, non? Da cultura, da lingua, non? Neste caso, ben, pois a candidatura tailandesa, neste caso, e a candidatura galega, levaban unha mesma idea, non? Unha mesma filosofía que ha de preservar, non? O noso, defendelo, non? Defender a nosa lingua, a nosa cultura no mundo, de posicionarnos, e aí sí que igual o xurado empezou a fiar máis, a mirar máis fino, non? Empezou a mirar máis a cuestións tecnolóxicas tamén, e ao final acabou decantándose a victoria cara a Tailandia, pero bueno, está moi ben igualmente. Claro, sí. Somos os gañadores do devoto, como non, outra vez. Repite esa historia, xa o decían por aquí no chat, que sempre quedamos de segundos ou de terceiros. Para le... culpa do xurado. Así. É para levar a Galicia polo mundo, eso hai que seguirlo facendo. Hai que amosar o pobo que somos, non hai que avergonzarse da nosa cultura, da nosa lingua, hai que seguir defendendo-a. E o que queríamos, sobre todo con esta canción, era de amosar as posibilidades que nos ofrece a inteligencia artificial cara a nosa tradición, ¿no? Cara a nosa música tradicional, ¿no? Agora, ábrese un proxecto de investigación, digamos, sobre todo cada a recuperar a tradición oral das aldeas, ¿no? Que vimos que era moi interesante o poder recuperar esa tradición musical das avós, das avoas, e de poderlo achegar a un ordenador para que o transforme de forma artificial noutra cousa, ¿no? Noutra sonoridade, ¿no? Eso é o que nos pode seguir manter vivos, de alguna maneira, nosa identidade pode pervivir a esa inteligencia artificial e tamén
trataba de iso, ¿no? O festival e tamén o proxecto. Así que aí da Lelo ten moito futuro aínda. Claro que sí. Agora que, bueno, que xa podedes relaxar, pois que xa pasou, sí, espero o... que empecedes noutro Aila Lelo, espero que comecedes con outro proxecto, que porque non hai que parar. A non parar, no, a ver, estamos con ganas de... Hai que diserir aínda, no? A... Nos considerámoslo unha victoria, porque aquí gaña Galicia, unha canción para todos nós, e para reivindicarnos, no? De alguna maneira. E por que non podemos continuar con esta aventura da inteligencia artificial para o ano que ven, preparar outra cousiña, outra canción. Temos o segundo posto, temos tamén do premio unha serie, digamos, de ferramentas novas que saíron agora neste eido, no? Que nos poden chegar a permitir a crear unha canción aínda mellor que a Aila Lelo, que a nosa costureira, que xa é prácticamente un himno. De feito, a organización do festival felicitounos porque estaban, bueno, era a súa canción favorita de alguna maneira. Igualmente, ao final, dentro desta Eurovisión hai moitas variables e había tamén moitísimo xurado. Neste caso, habían 30 persoas que evaluaban, non 6 como noutros... Seis como noutros concursos, non? Neste caso, que valoraron ben, valoraron o que tiñan que valorar, así que estamos moi, moi orgullosos. Pero mira unha cousa, ao final non gañamos por 7 décimas, queres nos dicir? 7 décimas. 7 décimas. Foi así, foi, como vos lo digo, Bueno, é así, quedamos a piques, non? De chegar a esa medalla de ouro. Son 7 décimas que, bueno, xa vos digo, minucias, por así decirlo, non? Cousas, detalles a nivel tecnolóxico que así que evaluaron, dado que Tailandia e Galicia levaban unha proposta semellante en canto a manter a nosa tradición, a nosa lingua e cultura, pero igualmente o xurado destacou, sobre todo, que tanto Tailandia como Galicia defendimos a inteligencia artificial cun uso social, cun uso cultural, cun uso cara a unha homoxeneización cultural, no, que estamos a viver con a cultura anglosaxona, ca lingua inglesa como lingua franca, non? Entón, hai que seguir reivindicándonos no mundo e que a nosa identidade non a perdamos. Temos un problema con xurados, Esther, porque mira, o Benidorm Fest, segundas tan xugueiras, por culpa, bueno, terceiras, foron terceiras en realidade, pero bueno, por culpa do xurado. Logo imos ao Liet Internacional segundos, e agora aquí na inteligencia artificial por 7 décimas. Algo hai que facer co xurados, eu non sei que pasa. Non sei que hai que facer, pero bueno, eu que sei, cando foi o de tan xugueiras, dixemos que para nós foi unha victoria, que vamos, que las gañaron moitísimo. Entón, imos ver este segundo posto tamén de Aila Lelo, tamén como unha victoria. Como unha victoria, que... porque foi a gañadora do televoto. Decir, exacto. El que pueblo. Nos, aquí facendo a campaña, ao final, conseguímolo tamén, ¿no? Porque movilizamos moito voto, ¿no? Eito, acadáronse máis de 4.000 votos, e xa nos comentaron que a maior parte dos votos chegaron dende toda España, non solamente dende Galicia. Que sino que, como xa pasou, no, con tan xugueiras, Aila Lelo converteuse como terra nunha canción que traspasaba fronteiras. Neste caso, conseguimos que toda España interesase por a candidatura galega. Tivemos o apoio de todos e de todas, eso está moi guai. É sí que é verdade que a historia repítese, no, de alguna maneira, pero tan xugueiras igualmente gañaron porque conseguiron romper teitos de cristal que ata agora tiña as linguas cooficiais no prime time, en televisión. Carolina Rubirosa fixo mesmo, posicionou Galicia nas linguas. Sí, e neste caso, non o que fixemos, o que viñamos a facer era a situar a Galicia no mapa da inteligencia artificial. Xa somos unha potencia, por así decirlo. Xa podemos reafirmarnos esa estrategia galega da inteligencia artificial que está a facer a Xunta tamén. Así que máis podemos pedir, non? Que guai, pues que estupendo. Sí, pois pues sí, o galego está indo polo mundo e a nosa cultura tamén, e non podemos estar máis contentos. Xa. Así que... Elías xa falastes de Galicia, claro. Exacto. Con o resto dos competidores e tal, non?
De feito, todo o mundo preguntaba, pero que esta bandeira de onde é? De onde é? Claro, preguntaba, pues que ne sodes? Claro, nós somos PAM, Proxecto Ana María Prieto, ¿no? A nosa canción é Aida Lelo. Ostras, é Aida Lelo, ai, gustame moito, tal. Claro, a xente preguntaba, nos guau, pero como fixes esa canción, ¿no? O onde está Galicia? E nos decimos sempre, Galicia está arriba de Portugal. Apuntame todo nos ojos. Pero, en serio, a xente ubíquese así. Estamos in the corner, ¿no? Of the Spain, top of the world. Pues sí, señor, sí, señor. Pero o galego que é? Pois é unha lingua que mantén moitos vínculos, moita unha ligazón moi forte con Portugal, ¿no? Realmente nacemos da mesma raíz, ¿no? Neste caso galaico-portugués. Entón, estamos, digamos, facendo un apuntamento lusófono tamén aquí en Liel, con todos os participantes, e nada, un orgullo. Claro que sí, si xa o dicía outro día en Instagram que o apuntamento lusófono está conquistando o mundo. Ai, Joel, pois moitísimos parabéns para ti e para todo o equipo, dalle aí beixos a todo o mundo, e grazas por ese traballazo que fixestes, que espero que veñan moitos máis éxitos para todos vós, porque... Merecedelo. E agora a festexar, por aí. Eso, agora a cantar aí Lalelo por aí. Ten unha canción de Lalelo ao final da gala e todo, Dixen, hai que dar... Tío, aquí hai que dar para o tailandés e para o galego hai que darles. Moi ben. E bueno, aquí é coñecida pola cerveza, así que alguna cerveza vai caer esta noite. Bueno, pois pues, ala. Moi ben, moi ben. Hai que divertirse. Pois que aproveite, que pasedes moi ben, Joel. Moitos parabéns. Gracias a vos. Unha aperta forte. Parabéns. Hasta la próxima. Hablamos, chao, chao. Chao, chao. Beijinhos, chao. Chao, chao, chao. Chao, chao. Qué guay. Qué guay. Qué fantástico empezar así con estas buenas noticias, ¿no? Pues sí, hay que compensar unas con otras. Ahora también ven otra. A ver, amarrademos. Vamos a empezar o apuntamento lusófono deluxe. Eu quero dicir unha cousa. Bueno, a ver, contexto. Supoño que moitos do chat estuveron vendo ou viron algo en redes sociais porque se fixo notar o Miss Vaca, a reacción a Miss Vaca, non? Entón, eu vou abrir agora mesmo a seguinte parte do programa a seguinte parte do programa lanzando un titular. O titular é que eu onte chamei por teléfono a Bruno. Atendería a nosa chamada. Resolvémolo despois da publicidade. O Bruno é maravilloso, Bruno é maravilloso. É Xulia ainda máis. É Brulia ainda máis. Xulia, a ver, que? Hola, chicos. Que tal, por favor? Dios mío. A ver... temos moitas preguntas, e supoño que o chat tamén. Sorprende. Creo que te gañaches a medio chat, a todos os galusos e galusas e galuses. Non sei, agora queremos unha serie de televisión ou algo. Eu quero que por fin teñamos un espazo de salsa rosa e que me paguen por ir como a moitísimos colaboradores dun programa, non vou dicir nome, super coñecido, que me pagan moi ben por ir sentarse con toda a súa vida. A mí non me importaría, se me pagan ben por cartos, todos podemos falar aquí, por cartos eu creo que todo o mundo pode venderse un pouco. O que pasa é que do que se viu públicamente sí que se pode comentar. A ver, sí. Aí non hai límites, quero dicir, non? Bueno, din aquí, comeza o Vaca Deluxe, efectivamente, metemos cabeceira. Bueno, a ver, Xulia, antes de nada, eu quero... bueno, antes de agradecerle a Xulia, tamén lle teño que agradecer a xente que nos estuvestes vendo que triplicamos a audiencia de calquera outra emisión de Twitch, de calquera día. Por suposto, Xulia, grazas por regalarnos esa noite maravillosa, porque eu non me puiden rir máis. Eu tardei un montón en dormir, que o día siguiente tía aquí en Portugal, llevo a cabeza porque tiñas adrenalina no corpo. Sí, eu claro. Quería marchar po platón mirando a ti. Hai que dizer que foi longo o programa, pero pasou rápido. Sí. Pasou rápido. O programa realmente, a escaleta non estaba guionizada para tantos minutos. O programa tiña que ter acabado media hora ou 40 minutos antes. Pero entre pitos e flautas, sí.
Ah, pero espera, misión... espera. Sí, sí, estás sí. diciendo que a mí un señor se le tuviera a 12 de reloj para un directo porque luego a continuidad de dar problemas en la Galega 2. Y aquí pero Luar, Luar puede acabar con el Luar puede hacer eso más. Espera, ainda no me es galloso. Ti pensa que en, dentro de 30 anos vas poder facer isto. O que pasa que agora mesmo non é galloso. Pero dentro de 30 anos eu quero ahora, non dentro de 30 anos. Jopetas, pois pues non sabía eu eso. A Xulia está a levar o peso do equipo digital. A Xulia está a levar o peso de todo agora mesmo. Bueno, hai que aclarar que Xulia, a compañeira, bueno, xa a coñecedes moitos, a compañeira nosa de redes, de Contitos Web aquí na tele, en principio iba ao Plató 1000 a cubrir para redes de TVG, as vaquinas. Que se cubriron moi ben, que de feito os 5 millóns de persoas que o viron por digital é obra desta señora. Sí, sí, sí. A ver, porque as impresións dos tíos e todo o demais foi cousa túa. Quero dicir, fomos claro, trending topic e colgaronse eses chíos e eses chíos estabas ti aí. Aparte claro. de falar con Bruno, estabas aí... Exactamente. Claro, sí. Todo. Cando non estaba detrás dun ordenador, de plan, estaba... Temos o que sería o escenario de Luar, no Plató 1000, o público, e despois, detrás das cámaras, están os ordenadores, que están outros redactores, os compañeros de Luar, e onde estou eu, aí, infiltrada. Entón, cando non estaba detrás do ordenador, eu ia, salía fora, por eso sempre me olvidaba a chaqueta. E papei un frío, o día seguinte estaba enferma, en serio. Ui, o COVID de Bruno, ui. Claro, eu xa dicen, espero que se esa de sair sen chaqueta, e non da COVID de ninguén, eh? Entón, claro, eu saía correndo, porque dentro dos focos, as prisas, rollo que estábamos a 1000 ese día, saía a colorada, chegaba, papaba frío, eu estaba con móvil, estaba aí con Bruno, estaba con Guille, estaba con Rubio, estaba con quen quixeran. Pero ainda por riba nunca sabía en que momento acababan os anuncios. Porque ás veces sí que gallos e tris entraban dende dentro, entras dende fora. Eu estaba ali, rollo, bueno, a mí cando me boten do equipo, espiro, volvo detrás do ordenador, como sí. Dios. Sí, sí, as dúas sí, caras sí. de Xulia. Sí, sí, pero moi ben, porque foi todo super áxil e aparte os momentos aqueles onde nos non podíamos emitir para Twitch por problemas de dereitos de autor, sempre estabas aí ti cubrindo eses ocos dunha maneira maravillosa. Realmente, o momento Brulia, eu creo que é algo irrepetible na historia de... Teño que confesar unha cousa sobre o momento Brulia. A ver. Vou desvelar a tele. Todo é mentira. Preferimos vivir que ilusión. No, Esther, ti tes brulé pa toda a vida. Pero a mí pasoume que eu estaba... eu xa entrara dúas veces, creo, no Twitch. Sí. Estaba traballando e eu non estaba vendo todo o que pasaba en Twitter porque eu iba aos canceros de Miss Vaca ou as notificacións da can na tele. Rollo, eu quería reaccionar a tweets de outra xente, pero claro, como que non podía disirir todo. Eu sí. non me enterara de que a xente estaba tola por Bruno nas redes. Sí, sí, sí. Entón, claro, a mí dixerme, sal aí e fala con Bruno que o parecer en Twitter está petando. E bueno, pois pues, son do Bruno, non hai ningún problema. Entón, claro, eu creo que aquí todo mundo... Non era tonto, xa dicía, esta chica vai a este rapaz que está bastante ben, e iba rollo, a ver, e ti, Bruno, ti es Bruno, bueno, ven aquí falar comigo. Entón, estuve un montón de tempo enganada, digamos, porque como eu non me enterara de nada que pasara en Twitter, entre o ruido fora, o ruido do Twitch, ata que foi o momento no que dixo, creo que foi Pablo Meise ou Rodrigo, rollo, non sei que, do xipeu, yo, ah... Que por rollo que está falando do chico. Pero o xipeo empezou no momento no que tú dixaches a frase célebre de Bruno é un rapaz moi simpático. Agradable. Non sei ata que punto contar todo o que pasaba no meu cerebro, porque eu se contei yo a miña nai, porque a ver, que miña nai, que veo a televisión, que veo quen anda aí, que ten Twitter. Que che dixo? Que pesa, toma aí todo isto. Miña nai é que di que se fan un sálvame que vaya, que fijo que me paga moi ben. Claro, eu falei isto con ela. Queredes que recordemos o momento, o sea, un resumo en 2 minutos
para a xente que non sí, o vise favor. Comprimido. Porque non o vi nunca. Para todos aqueles que non o viron. Pero hai un fue... resumo un pouco máis largo de 10 minutos que tamén non ten desperdicio. Porque, sí, sí, bueno, sí. É que eu por min poríame en bucle as 4 horas do directo, porque sí, é maravilloso. É que non sei que chorábamos da risa. Vámonos. Termo unha festa por outra provincia, se gañaba outra provincia, pero a mí encanta Pontevedra. Bueno, a mí encanta Pontevedra. A mí non me importa, además parece a mí no me importa. Moi agradable. Moi agradable. Moi agradable. Bueno, oh, wow. Eu solo quero que me inviten a festa, a mí dame igual onde. Ti como te chamas? Xulia. Aquí o que non corre, boa. A ver, é que queren que fale contigo, Bruno. Aquí Rodrigo quere chipearnos, sabes? Se é solteiro ou se és casado. Ah, sabes. Sí, solteiro, é un compromiso. Momento sin idea de compromiso tampouco, eh? Tú só estás comprometido ca vaca. Busca quen te queira como Bruno lle quere a súa vaca. E aí a mirada. Oi, oi, oi. Ai, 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 pero claro, é la sobra que anda queira, bueno, traballando nun programa destes. Sería mítico chico que a túa avoa diría, ai, mira, sabes? Que sí. Dixan Rubén. As cousas son como, sí. O que podes facer é vir o próximo venres que eu tamén traballo. É unha e media ah, que cando acaba. Isto é traballo. Aí estiveches público. É dicir, públicas. Iso tamén é un traballo. De todas formas. Que discoteca, o que pasa? Bueno, xa está. Agora que Bruno viu que Xulia cotiza, xa está feito. A min, alguén do Twitch ten que pagarme este éxito vale, vale. Que acabo de dar. Paga Rodrigo. Era unha exclusiva do Salvamento. Bueno, o éxito é que estou aquí, va. Bueno, pero bueno, mira, Bruno, chulito no, eh. Dillo, Bruno, gustábanos cando eras humilde. Cando eu son humilde. Este momento no lo entiendo. Bruno es fantástico. Bruno, estás te despistando. Bruno. Estás desatendendo a vaca, Bruno. Eso fue un culpo vos. Andas botando a lengua para hacer, dile. A ver, ahora sí que está. Vémonos. Mira, Xulia. Digo en serio, yo quiero una paga extra. Chao. Chao, flop. Eu estaba resto xa que se tiraba polo chan, vai artista, É que foi moito. Brutal. É que deste vídeo teño moitas anotacións que facer. A ver. Primeira, encantou todo o micrófono. Vou admitir sempre que é mítico rapaz que che gustaría levar a casa da tua abuela, ¿no? Porque pero estou dicindo a casa da tua abuela, porque, por exemplo, a miña nai é unha muller super aberta de mente, pero a miña abuela, imagina que chego con un chico con un montón de tatuaxes, a miña abuela eso non o entende. A pobre señora. Entón a tua abuela está contenta despois de vir vaca, pero ¿no? A pregunta é como sabes ti que non ten tatuaxes. Non vi un mis vaca en Twitch. Que? A pregunta é como sabes ti que non ten tatuaxes. Ah, claro, eso non o sei, claro. É que estaba, pero non sei, tiña pinta. Que tal vez ten, esa non sirve, eh? Tamén vos lo digo. E despois dese momento, o momento chulito, a mí encantou. Chulito es aquí, no. Seguido de mocos, que moi bestial. Sí, aí foi cando estaba pasando a COVID. O día seguinte, eu enferma. É que eu creo, eu teño que decir que eu creo, pero firmemente, que Bruno non era consciente de que isto se estaba retransmitindo. Sí, o sea, eu creo que tú avisaste sí. Todo, a ver, pero hay... non era consciente, sí. Porque non sabía nin con quen estaba falando cando me escoitou a mí. Que, o sea... Claro, é que, a ver, é que poñerse en situación. Él ve unha reporteira ou unha traballadora de Luar, porque estaba ali no medio do programa, con un móvil, e falando yo un móvil, e diría... Claro, eu cheguei e dicen, estamos aquí no Twitch, e dicir que non sabía que era con Esther, porque non quiso, que eu repetía todo o rato, estamos aquí con Esther Estevez, estamos aquí con Esther Estevez. Pero Esther dame igual, Xulia, ele estaba centrado en claro, outra cosa. Era eso, sí. Entón, claro, por moito que diga, estamos aquí no Twitch, pois non sei, tal vez ele pensaba, aquí esta chica quere ser... non sei, Instagramer, quere facer un vídeo, e daballe igual, estaba aí posto polo alcalde, estaba aí falando para a cámara. Pensaba que estábamos en videochamada de amigos. Ou algo sí, así. Pode ser, porque hai unha diferencia sí. Brutal, como a Bruno en tele, o sea, que falaba, sí. Pois, sin máis, como falaba con nós, sí. O sea... Pero hai que dicir unha cousa super a favor dele, quero dicir que se prestaba para facer barbaridades, porque o tipo non sabía pa onde ia, e en todo caso, sempre foi moi correcto, eh? O sea, quero dicir,
sempre mantendo a broma, pero nunca, sabes? A min gustoume moito Bruno, caeume moi ben. Queremos sí, sí. a Bruno neste equipo. Queremos a Bruno neste equipo. O que pasa é que Bruno se nos resiste, a que si, Esther? Sí, Conta a yo. Ver, agora a acabar de explicar a noticia. Eu antes chamei a Bruno despois do que agandai, porque estuvamos falando no que agandai. É que xa somos amiguísimos todos. Teu vega é amiguísima de Bruno. Bueno, chamei a Bruno. Podo dicilo todo, verdad, Carlos? Bueno, a ver, fixemos un convite para que... Podo falar da conversación. Bueno, a ver... Sin entrar en detalle. Sin entrar en detalles, fixemos un convite para que viñese, quero dicir... Pero podo dicir un motivo polo que non? Bueno, a ver, sí... que está agobiado, porque a ver, fama claro, agora non claro. paran de chamalo, ya é verdad, o sea, cada día claro, ten unha chamada somos moi pelmas, claro, sí. claro, somos moi pelmas. Entón, claro, pero tamén, claro, eu entendo que é unha persoa allea a televisión... Claro, claro. Eu, aínda que ás veces incluso pasaba vergoña, porque aquí a Menda ten que ver o que anda aí todos os días, e cando estaba Esther aí dicindo había fichas eu, cos cascos. Está falando de mí. Pero claro, unha pessoa allá de televisión tal vez non se decata de que tal vez isto, aínda que se son trote 5 días ou 7 días, que son solo esos 7 días porque... mañá vai haber outro tema e van a ser 7 días dese outro tema. Pero claro, pobre, non acostumada a isto, eu entendo perfectamente que este un pouco agobiado. Claro, foi que se canda aí. Fijo que tamén, pois, radio, Twitch, de todos lados. Sí, sí, foi sí, moita sí, avalancha. Sí. Foi moita avalancha. Sí, sí. En fin. É que, de feito, bueno. dixo-me, mima, quantos teléfonos tedes na tele? Porque, claro, cada un chamámolo dun teléfono. Sí. Era unha cousa terrible. Sabía. A ver, de todas maneiras, eu convidino personalmente para que viñese esta noite, díxome que estaba ocupado, eu tampouco quero presionar moito, pero xa lle dixen que xa que o próximo mércores é o último apuntamento lusófono da temporada... É verdad, que non o dixemos. Oh, sería un fin de festa... Xa estamos, sí, estamos para chorar aquí. Pero chico, espera, que hai unha boa noticia este. Tamén. É verdad, imola contrarrestar. Imola contrarrestar. A ver, claro, contrarresta, Xulia, que tens unha noticia boa. Pois... a partir do día 20, creo que, o sea, despois a seguinte semana, despois do último apuntamento lusófono, os compañeiros de Digital, Gabriel, Yaiseu, imos Gabriel, Twitch. Gabriel, Gabriel. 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 Imos estar aquí no Twitch todos os mércores deste verán, máis ou menos, imos ir aparecendo, desaparecendo. Para cubrir un oquiño con sí, sí. pues un contido diferente, así claro. alegre, es falar un formato, de... Hay un formato que se está formando, e nunca mellor dito. Así que, sí, pero vai ser moi divertido, vimos intentar facer xogos, estar eso, de jauja, sí, sí. para intentar cubrir ese oco, ese baleiro que vai desarmos vos corazones, vale, o apuntamento. Na próxima semana, no próximo apuntamento lusófono, imos dar outra pista de como vai ser ese formato. Vale? Exacto. Así imos desvelando pouco a pouco. Vale? Non é usurpación. Non, non. Isto vai ser un formato diferente. No. A usurpación non pode usurpar máis. Aquí ninguén usurpa nada. Aquí todo é de todos. Así que, nada. Xulia, un prazer. Vale? Vale. Moitísimas gracias pola túa simpatía, o teu sentido de humor, que foi maravilloso. Todos con Brulia. Brulia. O próximo bisbaca... Que es esa otro Ulia. Hay que buscar algo para ella. Hay que buscar otros para ella. Venga, bellísimo. Chao, chao. Chao, chao. Ay, qué bien. Pues sí, pues nada, que no ides quedar sos durante o brao, porque aquí hay compañeros de digital que trabajan duramente para que cane de Twitch esté activa. Nada, pois hai que seguir a escaleta porque hoxe temos 455.000 cousas, Carlos Amado. Todas moi interesantes, Todas moi interesantes, pero xa che vou pedir aquí publicamente para que quede grabado que a semana que vén quero silvas. Quero que me deixes enredar nas silvas porque é o último apuntamento e eu non quero presas. Está feito, está feito. Tá vale. Feito. Bueno, por nada, pois agora... Imos con outra cousa que se nos ocorreu, que non ven a conto de nada, porque non se celebra nada en especial sobre isto, pero apetecíanos facer unha xuntanza de todos os compañeros que estiveron de correspondentes en Portugal, da TVG, aquí, por exemplo, un deles, que Carlos foches o primeiro.
O primeiro. Se non me equivoco. O primeiro, o que abriu aquela delegación no ano 98, fines de 97. Ai, mi má, estaba nacendo eu. Xa hecho bebé, E eu facendo noticias en Portugal. En fin, pois non só estás tú. A ver, contame tú quen estivo de correspondente e vai metendo aquí neste directo a xente. Vale, pois mira, por empezar, polo último, e tamén polo que estivo máis tempo, imos darlle ben vida, claro, a Alberto Mancebo. Alberto Mancebo, que tal? Hola, Alberto! Moi boas noites. O rei do apuntamento lusófono. Son senior, xa, aquí, non un experto absoluto. Sí, ti es experto, pero ademais, o que máis experiencia tes por anos, de todos nós, é o que máis experiencia tes. Ao final, eu pillei unha pandemia polo medio. Bueno, na pandemia traballei moito tamén. Ok, si, veña. Tes ese mérito. E non vou che presentar o resto dos compañeiros, que logo, a ver se adivinhas ti por que orde cronolóxica estivemos. Vale? Eu son o primeiro, Alberto Mancebo é o último. Imos saudar a Carlos Portas. Carlos Portas, que tal? Boas noites. Hola. Muy boas, que tal? Oye, Alberto xoga con vantaxe, que é o que ten máis fresco todo aquí. Hola, Carlos. Ah, no, nós o que queremos saber é como viví, o sea, como era Portugal daquela. Sí, por cierto, acabo de ter un déjà vu, porque precisamente o primeiro directo que eu fixen deume paso Carlos Amado. Mira. Acórdame perfectamente allí en Santa María da Feira no Visionario. Qué pasada. Sí, señor, pues. Bueno, ahora compartiremos más anécdotas, Carlos. Que entre también Raquel Rosa. Hola, Raquel, ¿qué tal? Hola. Hola. Ela vedelas nos directos sempre aí, sempre con ese sorriso maravilloso. Das a única muller que estivo na delegación do Porto, se non me engano. Eso, sí, eu creo que sí, creo que houve alguén polo medio que estuvo pouco tempo, pero 3 anos de muller ali nesa delegación do Porto, 3 anos, exacto. Entón a segunda 2007... que máis tempo estivo, non? Oye, e vou dicir... Alberto, unha cousa, porque chegou a crise e houve aí un impasse, porque senón... Cuidado, sí, que igual... Sí. Ah, no, claro, no, Petit, claro, que sí, es que estabas encantada, claro. Sí. E temos conosco tamén a Ramón Valles, que estivo na delegación do Porto tamén case 2 anos, non, Ramón? Boas noites, que tal? Hola! Hola a todos, que tal? Ese que estivo polo medio pouquiño tempo foi eu. Bueno, pero 2006-2007, sí. Vale. Eu acordo de ti porque fui cando eu entrei na tele, levaba pouco tempo e acordaba de verche nas crónicas desde Porto. Sí. Madre mía, que crónicas aquelas. Esther, o que tens que facer é ordenar agora. As a ver, eu non quero quedar mal con nai, eu non tinha ni idea, claro, eu non me acordo da televisión de 2006, nin nada deso, entón, pois veña, adivinhar, a ver se adivinhas. Eu, se te digo, é o ano 98-2000, vale? Vale, tú de primeiro. Espera, vou mover eu a pantalla. Alberto, aquí de último. Sí. E agora, é que non teño nin idea, porque, en que me baso? Non sei. Só tes perfecto, Esther. Está perfecto. Raquel dixo unha cousa, e Ramón dixo outra tamén con referencias temporais, e Carlos tamén dixo outra cousa. Quedou xa sudoku perfecto, Esther. É que eu creo que está así, non? Estaba no medio, sí, claro, é así. É así. É así, é así. Falcán. Entón eu, 98-2000. Ti, Carlos, canto? 2000-2004. 2000, o sea, ti tamén 4 anos. Eu 4 anos. 4 anos tamén, que pasada. Está de seguir Raquel Rosa, ti, Ramón? Eu 2006-2007, hubo aí 2 anos entre Carlos e Maiseu, que estivo outro rapaz, Santiago... Santiago Heredero. Santiago Heredero, efectivamente. Despois cheguei eu. Sí. Ajá. E despois de min, Raqueliña. 2007-2010. Ajá. E ti, Alberto? Claro, despois a delegación estuvo parada 7 anos pola crise, non? Eu entrei en agosto de 2017 hasta agora. Ata 2022 que Alberto Mancebo regresa a Santiago e queda aí en stand-by a delegación temporalmente, a ver que sucede. Pero bueno, de alguna maneira tamén fixemos un pouco historia, non? Porque houve unha aposta clara por parte da empresa, non? De abrir unha delegación no Porto. Antes de que chegara eu, xa había ali un correspondente que era un xornalista portugués que mandaba crónicas así de cando en vez e tal. Pero, bueno, foi unha aposta seria e moito traballamos aí, compañeros. Eu quero saber, mira, como recibiste esa noticia de que ibades ir para lá a traballar.
A ver, imos por orde, cada un que me explique a súa. Carlos, empezo eu. Sí, vamos por orde. O Carlos Portas. No, a mí foi moi curioso porque eu viña de Euronews, eu traballei 2 anos en Euronews en Francia e tiña moitas ganas de volver, porque, bueno, eu sempre que falan de emigración penso nos 2 anos que estiven en Francia, eu non era un emigrante normal, pero, buah, unha pasada que botaba en falta a terra, non? E eu dicía, eu quero volver, non sei que, e chamaba a TVG dicindo, bueno, eu vou onde faga falta, non sei que, eu por mí vou a Portugal, onde que irades, eu traballo onde sexa, pero cerquiña da casa. E resulta que convocaron unhas prazas para ir de prácticas, gañei esa praza, fun para ali, e cando xa levaba 7 meses en Galicia, Luis Pérez, que era o director de informativos daquela, dime, mira, que che parece se marchas para Portugal? E casi me da un sopocio porque eu viñera de facer unha mudanza 7 meses antes, claro. E pasar de Francia para Santiago, que xa estaba en Santiago, logo para Portugal, pero claro, moi ben, como experiencia maravillosa, eh? Eu repetiría seguro. E ti, Carlos, como foi? Pois eu, o protagonista foi o mesmo, Luis Pérez. Sí. Eu daquela estaba facendo prácticas, estaba acabando a carreira, estaba facendo prácticas na Radio Galega. Chamoume Luis e tamén me dixo o mismo, que che parece se vas para Portugal? Eu non acababa de ver claro, dicía, bueno, a ver, uns meses a ver que tal. Eu fun por 3 meses, sí. Estou en 4 anos, xa que non estivo mal. E ali, efectivamente, vamos, un pouco foi maravillosa a experiencia. O segundo, boas, hai gaivotas aí. Está tendo a gaivota. Quen ten a gaivota? Eu non, eh? É Raquel, non? A ver, pero que está dentro de casa. Explica iso. Parece un pouco, A ver, eu vivo na cidade bella da Coruña. Estamos petaos de gaivotas. E aquí nos chamamos o concello para que nos quite os niños, pero os veciños non. E entón, están agora as crías a tope pedindo comida, pero a ver, vou facer un movimento, seguiré falando, un momento. Vale. Seguiré falando. Non mates ninguna gaivota, eh? Ramón, como foi onde? Están aviñando, están agresivas, eh? Cuidado con as gaivotas, eh? Cuidado. Ai, va. Bueno, continuamos co que nos estabas contando, Carlos, perdoa. Sí, no, pues básicamente iso, que unha vez ali, pois xa me dei conta de que ali se estaba bastante ben. E iso que vivíamos en Oporto, claro, coincidimos unha época de moitas obras por aquela capitalidade europea da cultura do 2001, xa choveu, pero despois, vamos, moi ben, moi... Pois xa se dixo que as obras continuaron agora tamén, eh? Si, non cambiou nada. Non cambiou, eh? De feito, agora mesmo, Aliados está todo levantado porque están facendo a liña rosa. Que vai conectar, que va, por cierto, vai crear a parada a Galiza, porque vai parar na plaza de Galicia. Mira, Alberto, perdona, que esto es un rollo super por tu tía, esta noticia díchela hai meses. Sí. Y a parada iba, no está, que era un rollo super por tú, que tú atrapabas un titular en plan ¡buah! Y de repente, claro. ¡Plu! Porque no era. Tardaba meses. No sé qué me cadró. Acabas de decir que iba a ser la estación más grande de Portugal o de Europa. Sí. No, será más grande del mundo y a segunda de Portugal. Eso es. Mira, unha dúbida, non sei a quen lle cadrou, se a Mancebo ou a Raquel, a inauguración da Casa da Música, lembrades? A Raquel. Non, eu cando cheguei xa estaba. Non, foi anterior, eu cando cheguei eu xa estaba tamén, sí. Debe de tocar a Santiago. Estaba inaugurada ou... Estaba inaugurada, había xa moita movida cultural ali, sí. Sí, pues eso, a Casa da Música de Rem Koolhaas. Non me equivoco, era 2006. 2006. Pues, debeu ser xusto antes de que chegara eu, sí, porque sí, cando cheguei eu xa estaba operativa, eh? Digo porque esa era a obra emblemática que tiña que estar lista para o Porto 2001. Por eso que continúan agora obras normal tamén. A mí tocou a Expo de Lisboa. Ah, que chulo. Tampouco estivo mal, estivo pues guay, fíxate, sí, unha das miñas últimas a miña última cobertura en Lisboa, que foi a semana pasada, foi desde a Expo, que fixeron ali a ONU, fixo a Conferencia dos Océanos. Uh-huh. Que teñen, a verdade, que teñen bastante aproveitado para ser unha Expo do ano 98, uh-huh, sigue utilizando, está moi guay. Uh-huh. Aquí pregunta Tiaguiño polo metro, eu non había metro cando estaba ali. Empezou a facer para o Porto 2001. É alucinante, porque, en plan,
Estou vos vendo como unha liña cronolóxica e é como que non estaba nun, estaba cando entrou outro, no sé, buah, que raro. Pois así que nos falta aquí un no medio, faltanos Santiago, que a verdade que non me acordaba dele. Perdón. Entendes algunha pista dele? Eu perdi a pista, Santiago, non sei por onde anda. Eu sei que tiveron un accidente de tráfico complicado, porque ti, Santiago e eu compartimos un cámara con mi irmán, non? E sei que tiveron un accidente e que despois se pasaron o mundo da comunicación corporativa. Ah, vale. Okay. Vale. A ver, todos estamos relacionados co xornalismo, quero dicir, nunca deixamos de exercer unha vez que terminamos no Porto. Carlos estivo unha temporada en Antena 3, en A3 Media, agora está con outras cousas. Estive en Univisión un ano tamén. En Univisión tamén. Ramón, despois de marchar do Porto, foi para a Televisión Española, foi para Andalucía. Sí, foi unha Sevilla, sí. Eu precisaba un pouco cambiar de aires, porque a mí tocaron meus anos da crise en Portugal, 2006-2007, estaban todos os portugueses coa crise aquí metida na cabeza. E xa o Porto, concordaremos en que é unha cidade decadente, gris, triste, tal, preciosa, pero... Sí, agora cambiou bastante, sí, agora cambiou, sí, agora está... Pero bueno, nunca terá a luz de Lisboa e desde logo non ten a luz nin a alegría de Sevilla, eso. Ramón é Mouro. Eu son bastante, sí, bastante Mouro. Sí, eu teño sangue andaluza nas miñas venas tamén. Porque mira, Esther, hai un dito dos portus que a min, que creo que é super certo... que depende de cada un cambia a cidade, pero era algo así como de Braga para baixo ou de Braga, non me gosto dizer de Braga para baixo ou de Porto para baixo, todos son mouros, como dicindo. Ah, sabes, os do sur, son de outro mouros baño. Maloucos. Sí. Pois sí, agora estou de volta aquí en Galicia, estou na Coruña, sigo en Televisión Española, pero os anos de Porto os lembro con moitísimo agarimo. Para min foi a primeira experiencia en televisión, ¿eh? Eu nunca fixera televisión. Aterrei ali máis verde en tele que... Pois non o parecía, neno. Bueno, non, é que aquelo curtía, ¿eh? Cando levaba xa 1500 directos de Madeleine ás costas, pois xa empezaba a notarse menos as carencias, ¿sabes? Pero as primeiras pezas eran terribles. Como era o contexto de Portugal nos momentos no que estabades vos? Quen estaba gobernando? Como estaba o país? Eu era Xosé Sampaio, presidente da República. Se non me equivoco, o primeiro ministro António Guterres, estou falando de memoria. Sí, era Guterres. Sí, presidencia socialista, goberno socialista. E estaba moi guai, porque na miña época o presidente da República tiña avión presidencial. Entón, as viaxes do presidente íamos todas a elas. E era super guai. Entón, eu con iso fun ata Timor Oriental, estiven tamén en Macau. A ver, fixemos cobertura internacional. As colonias. Co tema de... Que guai. Sí, e aí le descobres que, claro, que algunhas das cousas que son así grandes mitos da lusofonía, pois non son tanto como parece. Tipo, en Macau non fala ninguén portugués. Ou case ninguén. Os carteles están en portugués, Que? Os carteles están en portugués. Sí, están... pero ninguén fala. Cantonés en portugués. De feito, cando chegamos ali, levábamos un plano ensinando o mapa aquí. Porque os macaenses non falaban nada portugués, todo era chinés. E logo tamén en Timor Oriental, que foi unha situación dura, porque era unha situación de guerra, ali portugués tamén, poquinho, pouco. Carlos, bueno. eu fun acabar o traballo que empezaches ti aí, Ah, sí? Eu despois fun cando foi a ceremonia de independencia. Ajá. En maio 2001. Ajá. Pois, tamén, eu que disti, tiñamos tamén un ollo posto nos países de fala portuguesa. Eu tamén tive a ocasión de ir ás eleccións de Lula, que gañou Lula da Silva, as primeiras que gañou Lula da Silva no Brasil. Entón, pues, bueno, daquela, digamos que estábamos en Portugal, pero tiñamos un ollo posto tamén nos países de fala portuguesa. Sí, que era unha delegación moi viaxeira. Ti viaxaches tamén, Ramón? Eu, o máis longe que fun foi a Praia da Luz a buscar a Madeleine, que pasei ali dos dous anos que estive no Porto, pasei máis tempo en Praia da Luz, bueno, en Praia da Luz ou donde se pudiera atopar aloxamento, porque aquero era unha locura total. Iso foi o máis longe, pero
Pero non, non viesei fora. Na miña época creo que o primeiro ministro era Cabaco. Agora non me lembro quen gobernaba, a verdade. Andaba Paulo Portas por aí tamén do Guerra, pero non... Santa López era, non? Ah, probablemente, sí. É verdade. Que claro, que non estamos aquí dicindo nomes de políticos, claro. Que en Galicia... Mira, en Galicia gobernaba todo o niño. Porque me metíanse moito porque me decían, oye, pero o señor é... Referindo-se a mí. O señor é... O señor doutor enxeñeiro. É familiar do Paulo Portas, do ministro. Eu, non teño nada... Claro. Había unha cousa que me chamou moita atención, a min coincidiume con Sócrates, non? Que era ese que foi o primeiro que utilizaba o teleprompter transparente, brutal, ali iba super maqueado. Eu lembro as primeiras veces que fixe unhas eleccións, estaba super nerviosa por esa cobertura, e entón chegame a convocatoria. Concesionario non sei que Lisboa, e eu, como que concesionario? Como que concesionario? Porque era o colexio electoral e eu chamando, sabes, a prensa, tal, non, está ben, está bien, como? E chamou moitísimo a atención que o candidato que ia gañar, seguramente que despois gañou, votaba nun concesionario entre vehículos. E a mí eso parecíame brutal. Sí, después, como imaxe televisiva, era brutal. Sabes, o tipo, estaba votando nun concesionario, parecerme... E lembro que... E lembro que eu despois estive editando e xa non era correspondente, pero non había ainda correspondente entón así de enviada especial unha vez, cando el perdeu as eleccións, e aquel día a noticia non era que gañara, senón que el perdera. Dixo, desto aí, pois, isto fora en 2011, cando las perdeu, creo. Fixeron un seguimento en directo de como el marchaba e saía e volvía para a súa casa e xa non era primeiro ministro, pero en directo todas as televisións portuguesas, cos canais de 24 horas que xa tiñan, sabes? E chamou un montón a atención, pero non vos imaginades o nerviosa que estaba eu por si non estaba entendendo ben o papeliño que puña, que tiña que votar no concesionario, e eu confirmando con todo o mundo, sabes? Porque como vai votar este claro. Tipo nun concesionario, tío? Claro, lembro, que nos pensamos esto, en que... colexio electoral ou incluso en pegada claro. De cartéis, pero en Portugal non hai nin pegada de cartéis. E a xente non vota en colexios, sino en locais que poden ser, iso, un concesionario, ¿no? É un país diferente, que é un país diferente, que hai moitas cousas diferentes, que nos pensamos total. Que... No, é que é increíble que fai unha fronteira política, é increíble. Sí. Que forte. Dime, Raquel. Cando dicíades antes de como vos dixeron, eu teño que recoñecer que cando marxé ali tiña un pouco de prexuizo. Por descoñecemento. E foron 3 anos de lavazadas. De lavazadas culturais, do seu dominio do inglés, do que les coñecen a nosa cultura, de respeto pola profesión, de como eles sí que mantellen ese ABC. O sea, foron eso, lavazada tras lavazada, totalmente, sí. A ver, hai cousas que creo que, bueno, a ver, tuve en cámaras que a merenda non a perdonaba, entón había que parar a merendar, e eu, aquelo, sabes, perdona, que non chegamos coa diferencia horaria, ademais, que foi unha cobertura, sabes, como merendar, como merendar, como café, sabes, ou a burocracia, ou ás veces, non sei se vos pasou, para producir algunha reportaxe, estar igual un mes detrás de algo super, super, super sinxelo, e envía e non sei que, e volve enviar e na época en la que eu estive había digitalización, pero bueno, ainda así, sabes, fax e nesto sí que fax, notaba que... Envío un fax. O Partido Popular Monárquico que lles pedín unha entrevista e tardaron 6 meses en contestarme. Claro. Qué fuerte. Eres esperante. É que me contestaron pedindo disculpas porque a entrevista non podía ser. Non porque tardaran 6 meses en contestar. Cuidado, eh. Sí. Mira, Carlos, e agora que estamos pues, neste novo método de comunicación, ¿no? Neste Twitch, sí. igual conviña que, por exemplo, ti, dixeras como se enviaban daquela as cintas para claro. Emitir. Claro, é que agora estamos na época do Twitch e estamos emitindo e falando 6 todos cada un na súa casa e transmitindo para o mundo enteiro, pero daquela non estaba nada digitalizado e había que montar en cinta. Pero montabas en cinta e había que montar 2 horas antes porque esa cinta viaxaba desde o Porto ata Vigo en taxi e desde a delegación de Vigo enviábase a San Marcos e de San Marcos enviábase a Galicia. E só en ocasións excepcionalísimas, porque era carísimo, podía facerse un envío vía satélite, e aparte que as imaxes ían Porto, Lisboa, Lisboa, Madrid, Santiago, non sei que, bueno, era un
Cristo tremendo. Sí, había que facer noticias dúas horas antes. Pero vamos a ver eso. Non pasou que algunhas veces quando chegou a noticia xa caducara? Pues, pura inmediatez. Aquelo era pura inmediatez. Sí, era ultimísima hora. Ou a rabia de que non chegaba por minutos. Bueno, Carlos Amado, contanos que fai 7 días en Portugal. No, había que, a ver, había trucos, había que intentar facer noticias atemporais, casi sempre. E que logo, bueno, si caían por algún motivo dun telexornal a outro, que se pudesen aproveitar, porque o traballo era intenso. Ainda estabas coa cinta tamén, non, Carlos? Na túa época. E ti tamén, Ramón. Eu tamén, a min colleume aí xusto a transición digital, porque xa nos últimos meses que estaba eu ali foi cando empezamos a enviar pezas por FTP. Claro, foi un avance tremendo aquelo, porque ata entón era todo iso, reportaxes atemporais, e cando había algo de moita actualidade, pois sí, se desplazaba unha unidade móvil, un satélite, se facía un directo, e se podía facer un playout, un envío, pero claro, sí, con taxi, co se esta feta. Sí, sí. E logo estaba... Pero taxista. Pero yo taxista non me parecía raro. Mira, mándame esta cinta. Era o que tiñamos de mal. Taxista feliz. Era sempre o mesmo e gañaba un pastón. Sí, sí. Sí, sí, tiñamos claro. Horario, quero dicir, o tipo gañaba ben, quero dicir. Poñendo traballo duro a cinta. Sí. De feito, eu cheguei... O sea, a primeira vez que eu cheguei a Portugal aínda non estaba completada a autovía. No. Desde a fronteira de Tui ata o Porto ainda non estaba completada. Había unha parte que había que facer ali polas montañas de e era complicado, Sí, sí. Pero logo despois chegou a culminación da éxtase tecnolóxica cando chega Alberto Mancebo e cun móvil é capaz de facer unhas coberturas impresionantes que eu sempre lle digo, tío, eu quero preguntarlle. Hai que dicilo, sempre mellor con cámara, pero o reto fui gordo, sí. Plantarme cun móvil e facer todo cun móvil, pero cun ordenador. Buscando wifi, coordenador buscando wifi, conectando todo o móvil para enviar. É complementario de ter unha cámara con un móvil, pero está ben ter as dúas opcións. E Mance, que para min, por exemplo, non sei para o resto, foi unha axuda moitas veces ter un cámara portugués, non? Sobre todo ao principio, para aprender da idiosincrasia, cultura, os movimentos, pero ti estás solo, e entón creo que eso para certas coberturas ten o doble de valor e de mérito, porque ao final que alguén coñeza o terreo, as persoas e todo iso, cuidado, sí que facilita. A mí como que, para mí eso ten un meritazo da túa parte. Fui soidade absoluta en canto traballo. De feito, a miña... había outra soidade máis, que é que a miña axenda de información nunca coincidía cos medios portugueses. Nunca. Eu non me encontraba nunca medios portugueses nas miñas coberturas. Eu facía 2 temas ao día, para mañá e pola tarde, nunca me encontraba con ninguén, eu iba solo... E por iso, gracias a Dios, que a mín que me gusta ir en coche, que me gusta moito conducir, facíame moita ilusión, pois eso, se me tocaba 2 horas para o telexornal de mediodía. Eu iba as 2 horas, chantaba malí, a preguntar e a gravar co móvil. Pero, bueno, creo que se xuntou que a mín que me gustaba as 2 cousas. Eu entendo que... Pois eu aprendín a conducir en Oporto. Home, é que... Carallo. Tiña recén sacado o carnet e aprendín a conducir ali. Madre mía. Estás vivo. Estou. Se la ten mala fama conducir por o Porto. Pero teñen unha cousa boa os portugueses. Eles montan chapirula, pero asinalizan primeiro, sabes? E iso é bo. Eles din, vouche pasar pola dereita, pero dancho intermitente. O sea, avisan. Iso é unha cousa boa. Así é, os ves vir. Se ti lles faz unha liorta, unha liada na unha cafrada diante deles, non se enfadan. Eso é algo que eles pancha, pero tampouco se enfadan se lle faz ti. Claro, xa teñen interiorizado o que pode pasar. Pero para pillar os desvíos do que lle chaman a vía de cintura interna do Porto, que non é como a nós que vai en rotondas, que é como a máis, para entender iso necesitas un ano.
Sí, sí. Soltura. Mire, eu como falaba desde de cámaras, unha parte imprescindible do, do traballo dun redactor de televisión, pues bueno, eu quería contar dúas cousas. Unha, que un cámara co que estive durante un tempo importante era Esther de Chaves, que le echaría a Beira. Veciño. Sí, un tipo... Sí, señor, un tipo personal. Y después era lo que pasaba con él. Era buena persona. Que ese tipo sabía todo, de todo, de todo, de todo y más. Quiso todo, quiso todas las coberturas que sabía, vamos. ¡Qué hacienda! Sí. Y a otra persona que quería tener una lembranza especial era de, con Marta Alonso, que coincidí en allí durante 10 meses. Desafortunadamente ya no está con nosotros, pero vamos. También fue esa salvedad de unha persoa que non era un cámara portugués e que tamén nos adaptamos ali fantásticamente para poder facer o traballo. Uh-huh. Bueno, o feito de que ten razón Raquel, que esteas con un cámara portugués abre moitas mentalidades, non? Porque claro, hai unhas cousas que ves que non entendes, que se non che explican, diste que pasa con isto, non? Por que fan isto? Incluso a min pasoume incluso co idioma, quero dicir, ao principio, necesitaba aclaracións de que me estaban falando, que non estaba entendendo, sabes? Eu teño anotada a primeira frase, a primeira reportaxe, era cando era unha noticia sobre o carné por puntos instalábase en Portugal. Vamos a unha autoescola e a señora dixme, "O que menina xa?" Desculpe, perdoe, o que menina Axa? E foi como, Axa, non entendo, lembro e eu fui a clases de portugués e saquei o título. Tamén estaba moi sola, en realidad, mentre que tiño cámara, pois sí que estaba moi sola, sobre todo ao principio, e dixen, pois aproveito para traballar a tope e estudar. Pero vamos, pero foi como, perdona, non entendo nada, absolutamente nada. Eu facía moito xogo, cando alguén me viña a visitar, en plan, falo perfectamente portugués, e vale, vas pedirte nunha terraza, non? Ou algo, pídete unha caña, a ver se te entenden. Que? E ninguén pasa a prova, casi ninguén. O máis difícil era pedir un café, O galao, o bico, o non sei que... Madre mía, aquello era difícil, Eu, a primeira vez que o cámara Francisco, que Raquel o coñece, díxome, falando non sei de quen, o chico, é un gaixo moito ingresado. Eu quedei así... Digo, pero como ingresado, donde? Que lle pasou? Aquela... Porreiro pa é unha expresión que deberíamos importar. Porreiro pa. A mí tamén ao principio pasoume unha das anécdotas que me pasou con eses falsos amigos que se dindo das linguas, non? Claro, eu resulta que detiveran a unha traficante galega en Portugal. Entonces eu chamei á policía e preguntei se me podían confirmar que detiveran a unha presunta traficante galega. E entonces fais o silencio no outro lado e non me debeu entender. Entonces, mira, es que si me poden confirmar, por favor, que detiveron unha presunta traficante. Entonces, xa escoito aí que salto o chile. Perdón. Entón o señor está a preguntar se detivemos a unha traficante galega de presuntos. Ou non. Non. Que brutal. Presumível. Era unha choriza, pero non era presunta. Que falta facía o apuntamento no xogo naquela época, As pilas do micro era un clásico tamén, non? As pilas do micro. Que te facían como novatada os cámaras. A mí fixeron vai pedir pilas para o micro. Rollo novatada, sabes? E tú ali... Xa caí solo. Sí. Non falta cámara. Non, a mí eu caí... Amigo que me facía graza era que, claro, como eles o LH pronuncian elle, eles cando van a Granada van a Allambra. E facíame meter graza a Allambra. E logo despois vendíase a revista Ola, e sabes que Ola ten unha admiración ao principio. E o meu cámara, Pedro Vieira, que o que adoro, dicíame, vamos comprar a revista Iola. Iola. E pensaba que era un I. Iola. Ay, vos falades a anécdota do bocadillo de Ramón, que xa contei a... Contáxenme a outro día. Que como era ese? Eles a J, a R, fan, como se fora a R francesa. Entón, o nombre francés, o nombre pronunciado en portugués de Ramón é Jamón.
Sí, jamón. Entonces, na fronteira, os españois poñen bocadillo de jamón, o sea, de Ramón. Non sei se me estou explicando ben. Porque eles leen bocadillo de jamón. De jamón. Claro. Que forte. Que claro. Forte. Sí, a min o cámara xa me chamaba galego directamente. Ah, galego, eu. É tuga, porque senón dicía jamón tamén. Sí, jamón, sí. Jamón. É así. Jamón, todos vos tuvestes esa sensación da que falamos sempre de que cando imos a Portugal de que todos somos españois. Porque Alberto xa nos falou unha vez listo, pero... É dicir, os portugueses non somos españoles todos. Galicia non existe. Bueno, eu esa sensación daquela non anotaba, ¿eh? Non? Non, máis. Non. De feito, claro, igual xa, como sempre, falabámoslle en galego ou un español. E contestaban xa en portugués? Ou en sempre, español? Non sempre, a veces en español, sí, sí. Pero escutei estas declaracións, vou nas apuntar. Sigue falando, Carlos. No, digo que eres sí que si lle decías que eras galego, xa deixabas de ser español inmediatamente para eles. No Porto. Sí, sí. Sí. Do Porto para o norte. Do Porto para o norte. Xa marchou, xa non está. Pues debe ser. Lo que falabas a non tan portugués. No, pues do Porto no, pero para, sí, para o norte. Ponte sí. Da Lima, Braga, sí. Guimarães, sí. Hacia o sur, no. Eu sempre digo claro, que de Braga, sí, o límite para min está en Braga. De Braga para baixo, sí. Hai que explicar o que é o idioma, o gallego, o que, mais, hai que explicar quen eres ti como identidade galego. Non fan diferencia. Sempre conto a mesma anécdota de que a vos tuvo vos que pasar, explicarles que eres de Galicia. Ah, eres español, teño primo de Murcia. Sí. Como... No, pues a mí eso non me pasaba, ves? De feito, ¿no? Sobre todo... A mí tampouco, eu estou con portas. Si decías, pois pues eso, que eras... No, son da TV Galiza, ¿no? Como decía, eso, ¿no? Eso ia decir, eu, o micro recoñecía, ¿no? Cheguei sí. dunha parte en que Ramón estivo moi presente, eso, por Madeleine, non sei que... Moito, sí. Si un montón, Carlos tamén pillou un montón. A Carlos, bueno, a Carlos, cando eu cheguei, coñeció, Tokiski, perdona, Ramón, a mí falábame máis de Carlos, o sea, Carlos marcou unha época, dende o meu punto de vista informativo, e cando eu cheguei, casi todo o mundo coñecía o micro, é dicir, que eu lembro en Lisboa que a xente dicía, a televisión de Galiza, sabes, porque sí que coincidira unha época con moita información, e estar ali, sí que coñecían, na verdade. Tamén me tocou unha época que hubo moito traballo por lembraré desa a caída da ponte aquela en Castelo de Paiva. Sí. Entonces, claro, aquelo era, o sea, era todos os días durante un mes e medio. Entón eu creo que aí coñecín a moitos xornalistas portugueses porque iban rotando, eu non. E entón, claro, probablemente de aí moitos dos que che decían que me coñecían pois eran por ter coincidido nesa cobertura. Fixeron os 20 anos o ano pasado diso. Sí. Uh-huh. Acordo perfectamente, 4 de marzo de 2001. Uh-huh. Estaba chegando, terrible, sí. Era un domingo, estaba chegando de Galicia e chamaronme, oi, es que vaite directamente. Chamei a Rui, que era o camarógrafo que estaba, levanteino da cama, vamos correndo para lá. Apareceran restos do autobús na Costa da Morte, eh? Sí. Sí. Aparecerá o resto do autobús e tamén persoas, sí, aparecerán cadáveres ali. Porque lo foro moi duro, eh? Foi duro, sí. Sabedes o que eu voto en falta? Medios portugueses en Galicia. É dicir, se Televisión de Galicia creou unha delegación no Porto desde hai xa 20 e pico de anos, ¿no? A que esperan as televisións portuguesas para instalarse en Santiago ou en Vigo? Sí. De todas maneiras, que hai supostamente é precisamente iso, que Televisión de Galicia teña alguén no Porto e a RTP teña alguén en Santiago, pero pues, non foi adiante. Falas con as medios e dinche que xa está en Madrid. Entonces, é que claro, xa che di, non, é que España xa temos. É que vos pregunta moito. Tamén é certo que calquera cobertura medianamente relevante, eu coincido, sí, suben, eu estaba en Antena 3, nos últimos anos, pois coincidía e viña sempre a delegación, por exemplo, de RTP, a delegación que ten en Miño, María Cerqueira. No naufraxio do Villa de Pitanxo subiron todas, por exemplo, as televisións, así, por o último, a última noticia así potente que subía, que estaban todas durante varios días. Os primeiros 4 días estiveron pernoctaron. Eu que sí que extraño un pouco de pedagogía por parte deles, non? Moitas veces. Por parte dos medios portugueses, en xeral, non?
que sentido? Que podían facer máis pedagogía a favor de indicar que hai unha realidade galega, ¿no? Propia, que temos semellanzas, diferenzas, ¿no? que temos cousas... O que facíamos nós. Sí, que lo que facíamos nós, que nos éramos ali os que vendíamos Portugal, ¿no? É que o mesmo claro. Que veño de facer o do aquí Portugal, inda vin que cando chegamos os presentadores galegos a ali ao primeiro programa, que nos recibiron con buenos días. O sea, ainda sí. Por eso sigo tendo esa sensación de que todo está fora de Portugal e España. Entón, pois, pues, sí que é verdad que molaba que así como a nós queremos estar en Portugal e saber o que pasa en Portugal tamén podía ser un pouco máis recíproco. Sí. Pero bueno. Pues, bueno, no meu caso, queda, a xente sabe que eu que vivín como un verdadeiro drama que me impactou moitísimo na miña chegada. Alberto está traumatizado. Claro, eu estou totalmente traumatizado con ese tema e hai un podcast casi dedicado a iso. Pago casi todas as semanas que trata precisamente de esa realidade que nos transmiten desde que somos pequenos en Galicia e que chegamos a Portugal e que non é correspondido. Nada. Sí. Pero sorpréndeme para ben, estou encantado de que tanto Carlos Ramón e Rosa que Raquel que non tiveran esa sensación. No meu caso, foi traumático. Daquela había unha frase que me decían moitos portugués, que me atopaba, e dicía, cando decía que era galego, entón o señor é un portugués do norte. Exacto, sí, é verdade. A mí dixeron moito eso tamén. Pois, un portugués do norte, e eu son un galego do sul, decían eles. Sí, sí. Pois a mí non. Esa frase de tanto que me repetiron. Pues eu non os pensei. Pues oxalá, o escrito é de Braga, de Braga para arriba. No Porto, eu non, pero bueno. Sí, sí. Bueno, compañeros, a modo de conclusión, que podemos dicir dos portugueses e de Portugal? Así, a modo de titular, xa para pechar, esta conversa. Mira, eu quizáis o máis significativo, creo que fala por si sobe, que cando teño un rato para escaparme, vou a Portugal. Bueno, como todos los gallegos, Sí. Mira, a ver, esto es como súper personal, pero tanto me temo, porque a mí pedieron mi matrimonio en Aliados. ¡Oh! Porque es un lugar muy significativo de la miña vida. Entonces, para mí en Portugal, si no me o poco que sé como profesional, porque aprendí muchísimo esos 3 años, pero que además, eu dixen si quiero a alguien delante de Tofisky en la avenida de Aliados. O sea que, vamos, si a miña primera filla fuese un neno, seríase llamado Nuno. Y hasta aquí, lo que significa Portugal para mí, en todo, no profesional y no personal, sí. Qué bonito. Pero eu son un absoluto enamorado. ¿O qué? ¿Qué? Digo, si contestaches en portugués o en castellano. No, porque o meu marido é coruño, é coruño, en galego. Boa xente. Eu son un enamorado de Portugal. Eu que son así un pouco mistolobo galego-andaluz, cando estaba en Sevilla, escapaba sempre que podía tamén o Algarve. De feito, alí, sobre todo en Andalucía, tiña unha sensación que sempre o digo, dame moita rabia o desprezo co que tratamos os portugueses cando eles fan todos os esforzos por falar español, no caso, bueno, pois alí no sur, non? En Andalucía, eu veía que os andaluces non eran capaces de dicir ningún obrigado. O sea, era unha cousa, aquí, afortunadamente, temos moita máis facilidade para esa comunicación. Penso que nos dan mil voltas en moitas cousas, En deseño, en cousas culturais, en civismo, en fin, non sei. Que penso dos portugueses? A min, desde logo, tratáronme sempre con moitísimo agarimo, aprendei moitísimo tamén ali, todo, bueno, boa parte do que sou é gracias a miña experiencia portuguesa. E o día de mañá, teño sitio para ir a xubilarme, ¿eh? Sí, como idea, sí, señor. Sí. O Algarve é un sitio ideal. E ti, Alberto, que resumo de Portugal e os portugueses? Eu tatuei a semana pasada a frase que me dou a chave para mellorar o portugués. Que é nao faz mal. Non sei se ve. Esta vez, nao faz mal. Non faz mal. Non pasa nada, o sea, non faz mal. Fantástico.
foi a chave para... Cando a mí me dixeron, non faz mal... Que bo. E era como, quen non fai mal? Quen non está facendo mal? Entón, entendín que faz que é, é a terceira persona, que non és ti. Sí. Entón, a partir de aí, desbloqueouse todo e dixen eu, merda, isto non é gallego. Non é. E despois pasaron sí. máis cousas que moi importantes con esta frase, unha casualidade enorme. É o meu último día en Portugal, que foi o viernes pasado, non, que foi o xoves pasado, pois tatueina. A verdade é que vou na levar con moito orgullo. Moito, moito, moito orgullo. Que chulo. Que ben. É a etapa máis importante da miña vida profesionalmente, sin dúda, por lo de agora. Eu, desde que volvín de Portugal, sempre digo tudo ben. Tudo bem? Tudo bem? Tudo bem. Tudo bem. Digo, falando em galego, também digo tudo bem. Sim, sí, sempre estás assim, é verdade. Sim, sim. Pegou a beija, nunca mais. Dades-me muita beija, é? Eu, então, que é o que acontece? Como é que é? Como é que é? Então, que é o que acontece? Que é o que acontece? Eu adoro, estás a ver? Estás a ver o que aconteceu isto? Estás a ver? Sim, sim, sim. Estás a ver. Bueno, compañeros, que nada, que foi un placer, eh? Jo, temos que facer así xuntanzas máis a miñodo, No, temos para recordar aqueles tempos. Temos que ir tomar un bacallao a Portugal. Dicho, un frango. Un frango. Un frango. Un frango no churras ou unos copos, ¿no? Sí, sí, sí. Pedro dos frangos. Unha cousa que quero preguntarlle a mí chamoume moito, moito, moito a atención da gastronomía portuguesa, que nos festivais de música que estaban super ben, super, super, super ben organizados, había supa, e que no McDonald's cando fun había McSupa, e tamén é fantástico, había que importar a supa en todo, sempre supa. En fin, compañeros, de camelo. Foi un placer reunirnos esta noite e, bueno, compartir cousiñas de Portugal, que todos amamos Portugal, que eu creo que o que temos en común os cinco ou todos os que pasamos por ali é que adoramos Portugal, adoramos portugueses, adoramos a lingua portuguesa, porque xa escoitar falar portugués a nos xa se nos acende algo, non? Que nada, que foi un prazer. Que bonito, como me alegro de que vos marcara tanto e, bueno, sí. De estarvos escoitando. Que me dades envexa, jopetas. Oye, pues mira, podes ir para lá porque xa que xeches o apuntamento do xófono. Alberto, coño xo puesto. Ai, vai para lá. Vamos a mirar o Rodrigo. Hay clases en dos días, aprendes a funcionar ali sin problema, eh? Sí. Igual non te leo ao principio. Bueno, compañeros, bueno, en fin, que moitas grazas por acompañarnos. Beixiños a todos. Un biquiño enorme e ata a próxima. Beixiños, vémonos na radio. Até a próxima, chao. Chao. Pois sí, vou marchar eu para lá. Sí. Marcho eu para lá. Mira, sería todo perfecto, porque así, estando en Portugal, os mércores o Rodrigo poderia facer presencialmente o apuntamento lusófono. Xa estaría. Sí. E daí para arriba. Xa fago eu aquí Portugal tamén. Sí. A ver, hai moitas anécdotas en relación con Portugal. Eu creo que marca, profesionalmente, a calquera que está aí, sabes, esa experiencia marca. Serve para iso, para ver similitudes e diferenzas. Entón, bueno, a ver... Pero un momentinho pues sí. Que teño aquí unha pequena urxencia. Sigue. Vale. Pois... Ai, sí, xa vexo que urxencia, eh? Xa sabes que urxencia é. Vale. Nada, pero mentes imos introducindo o tema. Non, xa está solucionado. Oi, non, espera, sí que está. Veña, vamos solucionalo, veña. Pois nada, pois un dos últimos puntos xa da escaleta de hoxe. É outra celebración, por así decilo, en este caso dos 40 anos da norma do galego, que se fixeron, se non me equivoco, esta fin de semana pasada. 40 anos que o galego ten unha norma. Pois para falar sobre isto, hoxe contamos con Xosé Luís Regueira. Hola, que tal, Xosé Luís, do Ilga. Nada, que queremos saber moitas cousas, porque, bueno, aí toda a historia saberá a ti. Sei un pouquiño dela, eu toda non a sei, porque aquela cando foi das normas eu estaba acabando a carreira, así que supoño que o 3 de xullo estaría eu, acababa o curso, estaría, pois, pues, cansei de camping coa miña moza, supoño. Pero ti viviches todo aquilo, claro, aquel proceso. Claro, tu viviches casi desde o principio,
Así que... A ver, o proceso de como se fixaron as normas e todo eso viviu no xente xa da xeración anterior á miña, é dicir, a xeración das que te agora teño 70 anos, 70 e algo, que foron os que participaron pois, no Galego 1, e despois no... Despois nas discusións aquelas que había polos anos 70, non? Coas bases, daquelas discusións das bases e todo eso. Entonces, eu esa historia, eu estaba, eu era un rapaciño, eu estaba vendo desde a barreira, non? Pero sí, digamos que sí, estive ali desde casi, desde 81, empecé a traballar no Instituto da Lingua Galega, desde aquela xa estábamos con esta cousa das normas. Os anos pasan e mira, xa van 40 anos, xa estamos facendo maiores. Sí, sí. Pero a pregunta é, son moitos ou son poucos anos? A ver, imos comezar a falar xa da materia. Home, son poucos. Para unha, decir, pensando... Se nos comparamos coas linguas que teñen ortografías de academias desde o século XVII que ten a francesa, pois mira, claro. Desde o XVIII que ten a española, pois son poucos. Pero, por outro lado, a ver, eso quere dicir que somos novos, estamos tamén aínda en edade de facer cousas diferentes, non? Non estamos tan bellos, tan enquilosados, tan esclerotizados como están outras ortografías ou como están outras normas. De feito, temos aí uns debates moi vivos sobre as normas tamén, aínda que, a ver, hai unha norma que está bastante asentada, non? Todos estamos utilizando unha normativa, pois, nas institucións públicas, nos concellos, nas escolas, etc. Eso evidentemente está aí, pero seguimos discutindo sobre iso, ese bo, porque si mantémonos novos, non? Aí está. Sí, sí. Oye, as discusións xa comezaron hai máis de 40 anos, quero dicir, non sei se nos podes contar un pouco tamén cal foi o proceso previo ao nacemento da normativa actual, porque se caubo, bueno, as súas discusións entre a Real Academia Galega, o Instituto da Lingua Galega, e houve que aí que facer consensos, non houve que facer pactos. Non? Houve, a ver, as discusións empezaron no século XIX sobre se había que escribir con X ou con J ou todo eso, non? Os popularistas e os etimoloxistas e todo iso, non? O da grafía etimolóxica, esa foi unha discusión que quedou saldada xa a final do XIX, a principios do século XX, basicamente, e a partir de aí xa se escribiu dunha maneira moi parecida á que se escribe hoxe, é dicir, moitas veces parece que as normas que o estándar do galego que se inventou así en dúas tardes que se xuntaron catro señores e puxáronse de acordo e decidiron aquí imos escribir desta maneira e tal. E non é así. Eso xa ven do século XIX, ven de antes da guerra, sobre todo. Porque antes da guerra non quedou unha normativa establecida, había as normas aquelas do Seminario de Estudos Galegos, pero non quedou unha normativa, pero si quedou unha idea de estándar. É dicir, a lingua galega tal como a coñecemos hoxe xa estaba en castelao. Collemos as primeira edición dos Retrincos, e lédela, e prácticamente aquel é o galego que estamos escribindo hoxe. Non, eso xa estaba feito, non? Despois, claro, pois veo a guerra, o que pasou, da posguerra, pois basicamente foi a Editorial Galaxia, así a que concentrou un pouco a maneira de escribir, non? É dicir, había unhas normas que iban poñendo Galaxia, non había unha normativa como tal, pero sí había unha idea de que era o galego, de como era o galego, é dicir, eso, e do fondo, o que se continuou foi iso. No, aí houve unha deriva que dicías ti antes que cando entrou o Instituto da Lingua Galega nos anos de 1970, 1971, non? E, claro, rapaces novos así moi nacionalistas, esquerdosos e tal, entón, así, románticos, non? Esa idea do povo que fai a lingua, non? Entón, a lingua tiña que ser como a fala o povo, non? E, entón, facían unha... non fixeron unha ortografía, pero sí, no método galego, non, os galegos 1, 2, 3, sí aparecía unha idea, estaba representado unha maneira máis popular de falar, non? Estaba máis achegado á fala popular, un pouco da idea de que a lingua tiña que ser, o povo e o galego falante tiña que identificarse coa lingua, porque senón non ten sentido. Para quen estás facendo unha normativa, non? Tens que facelo, evidentemente, para a xente que está usando a lingua, non? Entón, que o povo tiña que identificarse con esa lingua e, polo tanto, tiña que achegala ao povo. E despois, eso desviábase da academia, ou aquelas pelexas,
Tamén son pelexas de status, non? En principio hai unha academia e aparece un grupo na universidade que de repente empeza a facer cousas pola súa conta. Entonces, a ver, son estes, non? Entonces, estes novos, non? Que veñen aquí a revolucionar o patio. Claro, a ver, aquí chegan estes rapaces aquí que non se sabe de onde saen e de repente póñense aquí a facer as cousas pola súa conta sin respetar a autoridade, non? Ben, e despois eso, a través das bases e todo iso daquelas reunións que se fixeran cando, xa no ano 76, 77, cando as editoriais vían que o galego ia ser, non, o galego ia ser de alguna maneira, ia estar unha presenza pública e había que chegar a unha unificación, e de feito, bueno, era un galeguista que era o que estaba daquela en Editorial Anaya, que era este Xulián Maure, foi o que empezou a convocar a unha serie de xente de distintas tendencias para facer unhas xuntanzas no que saíra, e saíron aquelas bases que basicamente aí o Instituto da Lingua Galega cedía bastante máis, non? Cara ao, achegábase ao que estaba as propostas da academia, pero estamos falando de cousas pequenas, estamos falando de que do bel, ble, falamos de para, escrito ou pra, non? Ou de escribir ao ou escribir o, escribir cousas deste tipo, estamos falando disso, é dicir, pero realmente o que a imaxe da lingua non cambia, non? E despois foi, digamos, a partir de aí, aí xa está basicamente o que vai ser despois a normativa, despois cando xa estaba o galego, xa estaba declarado, estaba o galego no ensino xa, e non tiña unha normativa oficial, e cando se produce ese consenso entre o Instituto e a Academia de que hai que facer conxuntamente unhas normas, e saíron, bueno, esas que son, basicamente son unha continuidade do que se viña facendo, non? Fixaron unhas cantas cousas, pero é unha continuidade do que se viña facendo. É dicir, é unha continuidade de toda a tradición do galego escrito, pois, desde o século XIX ata agora. Claro, que non é unha cousa, digamos, inventada así de última hora. Sí, é que a nós tamén, bueno, a parte de que queremos hoxe escoitar toda esta historia, tamén nos gustaría pois iso, que moitas veces, ao digo chueu, que ao final somos que falamos todos os días sobre a lingua, que se nos queixa a xente, porque, pero quen inventou isto? E a ver, que ás veces pode dar a sensación, bueno, pero aí hai un traballo que hai que recoñecer e que hai que valorar, porque efectivamente, se non fose por isto, pois igual non estábamos sin norma. Evidentemente, o galego non pode ser menos que ninguna outra lingua. Digo que sin norma non íamos estar. Interrompese. Sí, interrompese aí un poquinho. Interrompeuse, sí. No, se non teria que cambiar de... Agora. No, disculpa de que hai problemas coa wifi aquí nesta... Ah, non te preocupes. Estamos na casa. Nada, eu... sin norma, non, porque, vide, se estés unha lingua oficial, que é lingua da administración, é lingua tal, pois tens que ter unha maneira de escribilo, non? Xa, xa. En principio, a lingua é o que fala a xente, non é o que se escribe, non é o que escriben as institucións, a lingua é o que fala a xente. Pero hai unha, esa lingua estándar, digamos, non? Que é a que se usa, pois, nos medios de comunicación ou nas oficinas, digamos, non? Na parte administrativa e todo iso, a lingua que se ensina, pois que se ensina, por exemplo, aos estranxeiros. É dicir, claro, tens un curso para a xente de isto como se di en galego? Pois tens que dicir unha maneira, non? Tens, non hai 30 maneiras de dicir isto, non? Tens que dicir en galego, dimos así. Entón, digamos, esa lingua así que ten que estar codificada, que non pode estar, pero bueno, para eso sí que necesitamos. Entón, ao estar nese punto, sí que aí tiña que haber unha norma. Agora, eses tempos sí, foron moi interesantes, porque eran tempos en que todo estaba moi por facer, non? Cando a lingua empezaba a ser a lei esa aquela de o galego na administración local, non? En que os concellos tiñan que funcionar con todo o papeleo en galego, pero claro, había que facer os papéis en galego. É como se di unha subasta ou poxa ou como dicimos, o dereito de, como é, o de tenteo e retracto ou tanteo e retracto. Pois hai que discutilo e hai que verlo, pois, decir, hai que hai que determinar todo ese tipo de cousas, non? Non había eso, houve que construílo todo, non? Eu acordo que no ano
2002 ou algo así, puxamos, eu e máis unha compañeira puxámonos a traducir un libro de edafoloxía, non? Sobre como influían os piñeiros e os eucaliptos na composición do solo, do chan, non? E, pois, claro, tiñamos o problema, que dicimos, solo ou chan? Pois, en principio, valían as dúas, pero, claro, tiñan implicacións diferentes. Entón, claro, había que discutir todo eso porque estaba sin claro, facer, non? Claro. Vale. A ver, é claro. Que aquí preguntan polo chamado decreto Figueira Valverde, e aí hai unha especie de mantra que se escoita moitas veces tamén en redes, de que, digamos, que houbo aí como unha especie de pacto político para chegar o galego ao castelán. ¿No? Que había como unha dicotomía entre que eliximos, entre galego-castelán ou galego-portugués, e que se elixiu, que se tirou pola vía do galego-castelán. Ti compartes esa opinión ou ese mantra que se repite en redes? Home, Filgueira era o conselleiro daquela, non? Entón, é dicir, é a consellería que o publica, non? Agora, é o que fixeron a consellería, o que fixa a consellería, o que fixa a xunta, e despois o que fixo o Parlamento, da lei de normalización, non? Que é o que di que é a academia a que ten autoridade para cuestións normativas, o que fixeron aí pois foi coller a normativa que había e oficializala, a normativa das institucións universitarias por un lado e a Real Academia por outro, é dicir, era a normativa das institucións competentes, con competencias en cuestións de lingua, non? En ese sentido, o que fixaron foi oficializalas. Agora, eu o que me parece é que é unha falsa dicotomía, é dicir, cando che din, é que é galego ou castelán ou galego ou tal, é que non necesitamos ser galego castelán nin galego portugués, necesitamos ser galego. Galego. Que problema temos? Non necesitamos estar con alguén detrás, con algún idioma internacional detrás, porque se nós non somos abondo, non? O galego non é abondo. O galego é unha lingua pequena, é unha lingua regional. Esos son os complexos que temos nós. É dicir, son, bueno, pois ás veces, eso de que o galego non serve para que? Para sair de fora de Galicia, para ir a Portugal ou para ir a Brasil, vale hecho o galego perfectamente. É dicir, podemos entendernos perfectamente con un pequeno achegamento. Antes faltabades falando desas cuestións. Que é distinto, evidentemente, eles ven que saben que non és portugués, non? O que ti falas non é portugués. Porque ti chegas falando con C, falando con sin sonoras, falando cunha fonética, porque para eles identifican máis co español. Evidentemente non és portugués. Pero podemos entendernos perfectamente. E co castelán témolo aí tamén, se queremos utilizarlo, evidentemente. Todos os galegos sabemos castelán, non? Non necesitamos ter galego-portugués ou galego-castelán, necesitamos ter galego, non? Eu creo que non temos necesidade de acudir a ninguna especie de protector, non? De lingua que nos protexa, non? Ou algo así. Eu creo que se temos o orgullo suficiente do noso, de ser nos mesmos e de construir algo a partir disto, pois xa non fai falta outra cosa, non? Non sei. Esa é a miña maneira de verlo, por menos. Digo, sí, además, por exemplo, desde o punto de vista dunha posición independentista en Galicia, por exemplo, que sentido ten? É dicir, se queremos unha Galicia dona de sí, en principio tamén dona do seu idioma e co seu propio idioma, que se identifique co que ela mesma fala, non? Eu creo que sería a única posición que eu lle vexo algunha coherencia. Sí, a ver, aquí no chat comentan que bueno, que para redactar das normas din isto vese moito por redes sociais, ¿no? Sí. Que digamos que os académicos daquela de 40 anos dixeron, non imos complicar moito a ortografía do galego porque como rapaces coñecían mellor o castelán, non imos entorpecer o ensino do galego meténdolles, digamos, ortografía portuguesa. Isto lese. Sí, eu ese argumento tamén o teño oído naquel momento, te oín ese argumento, non? Por un lado, a ver, non me parece que sexa un argumento defendible desde ese punto de vista.
Pero sí me parece que, por exemplo, a ortografía, evidentemente, introducir a ortografía portuguesa no galego, que non é adecuada, é dicir, para o noso sistema fonolóxico, hai unha carga memorística enorme, por exemplo, entre S, duplo S, Z, Z, C cedillado, por exemplo, todo este tipo de grafías, iotas, gues, xes, etc., que para nós non son fonemas diferentes, hai unha carga importante, non? É dicir, unha carga de aprendizaxe non pequena, non? O problema non é a ortografía, é que estamos sempre falando de ortografía, non? Parece que a lingua é a ortografía, e a lingua non é a ortografía. A lingua é a ortografía, a fonoloxía, é dicir, os se falamos portugués, ou se xa se galamos, o portugués ten un estándar que ten unha fonoloxía. E se queremos falar ese estándar, temos que falar a fonoloxía do portugués, temos que usar a sintaxe do portugués, temos que usar a morfoloxía do portugués. Non é simplemente unha cuestión de poñer dous S ou un C cedillado. Non, con iso non estamos escribindo en portugués, non, xa non digo falando, non estamos escribindo en portugués. Para escribir en portugués temos que escribir como escreven os portugueses, como escriben os portugueses ou os brasileiros, que son dúas maneiras diferentes de escribir tamén, eh? Non só en cuestións de ortografía, a pesar do acordo, segue habendo dúas ortografías distintas, con pequenos poucas diferenzas, pero tamén hai moitas diferenzas sintácticas, hai moitas diferenzas léxicas. Entón, claro, que nós somos unha variante máis, pero se somos unha variante máis, podemos estar, digamos, dentro da familia lusófona, pero falando e escribindo galego. Eu pues, escríbome con colegas portuguesas, eu escríbolles en galego, eles escríbenme en portugués, e non temos moitos problemas de comprensión, non? O Rodrigo e eu tamén, eu cando lle falo lle escríbolle en galego, e ele escríbeme en portugués e entendemos perfectamente. Non sei, quero dicir que ese argumento non, vale, que é máis parecido ao do español e que, polo tanto, xa saben escribir español. Bueno, pues, pode ser, pero, sobre todo, é un sistema que ten máis que ver co sistema fonolóxico, é dicir, coa pronunciación do galego, non? É dicir, temos un único xe e, polo tanto, escribimos dunha única maneira. Temos un único S, digamos, non? Non temos a sonora e polo tanto, escribimos dunha única maneira. E temos o Z, que é noso. Temos C, que non ten, non? Escribímoslo de outra forma, non? Entonces, Pregunta por aquí polo chat, se somos unha variante máis, por que non usamos NH, LH ou terminacións en Cion? Porque, bueno, aquí o que pregunta considera que as terminacións en Cion son un castelanismo. Sobre todo o do LH e o NH, non? O NH, o LH e todo isto, é unha cuestión moi curiosa, porque no galego medieval escribíase con LL. Escribíase con L, con LI ou con LL. Escribíase con NN ou con N, e logo un N encima do outro N é un ñ. Esa é unha grafía galega e leonesa, que foi a que depois coñou o español, o castelán, o español. Queres dicir que o ñ non está descartado que sexa un invento galego que logo copiaron outros? Pode ser? Ou, neste caso, o castelán? É galego-leonesa, ou sexa, é unha grafía galego-leonesa. Tanto o galego-leonés empezaron a escribir así. E que moitas veces se asocia a letra ñ co castelán, español. Sí, claro. Non? Ñ é español, L igual a español. E o mellor... Ata pode ser un invento noso. Creo que das grandes linguas é o único que ten esa letra, non? Porque tamén a ten o bretón, por exemplo, non? Sí, estivemos en Bretaña, non? Estaremos eu. Sí, sí. Das grandes linguas é o único que ten esa letra. Ou sea, que escribe o ñ desa maneira, non? Porque os outros escriben con gn ou con outras variantes, non? Esas son grafías collidas do provenzal que entraron no século XIII, a partir de donde dís, que se foron difundindo a partir de Lisboa para arriba, é dicir, Portugal xa era un país independente de Galicia, había levado moito tempo independente, e en Galicia realmente nunca chegaron a entrar, é dicir, na documentación galega non están. Están nalgúnha documentación da diocese de Tui,
e da parte da diocese de Tui, xa de final da Idade Media, si entran... Hai un estudio de Clarinda de Acevedo Maia, que estude moi ben todo iso, que se ve que mostra claramente que esas non foron grafías galegas históricas, nunca. E son as grafías do portugués. Agora, que as collamos porque as ten o portugués? Bueno, é outro argumento distinto, pero non é que non collemos o LL polo castelán e o Ñ polo castelán. Non? Senón que o portugués tamén se escribía así, o que pasa é que despois importou unhas grafías para marcar unha barreira gráfica, digamos. Non? Boa, flipo, non sabía isto. flipo. Sí, porque bueno, hai moita cosa que se comenta en redes que estas cosas sempre son un pouquiño máis enrevesadas do que parecen, non? Entón, claro, parece todas as cousas a primeira vista, sí. Parecen de unha maneira ou tal. Sí, de unha maneira usando o doción, como os... é dicir, os cultismos do latín tione, pois pasan a acción, é dicir, pasan en casi todas as linguas, non? En castelán, en francés, en inglés, que, bueno, pronunciando de outra forma, pero tamén, non? Sí. Collo, non. Entonces, en Portugal, o que fan é asimilan todo a, digamos, a terminación a terminación máis popular, non? O que foi máis popular. Vale, pero aquí non o facemos, é dicir, eu incluso ese zoncio digamos que non teñen non é un castelanismo, senón que os cultismos entran desa norma, non? Entonces, bueno, é un criterio de adaptación distinto, pero non necesariamente por español, non? Cando entran palabras, collemos palabras do latín, pois, en principio, pois, tratamos de pronunciálas dunha maneira parecida a como están representadas, non? Uh-huh. Bueno, é dicir que están, bueno, non sei, non que por aí, sí, para, sí, por aí sí, vai. Sí, moi interesante, porque son cousas que non se falan moitas veces, non? O que Por exemplo, o son Z, non? Que moitas veces tamén o comentamos, non? Que di, non, é que o son Z non debería de ser propio do galego, pero que o Z tamén o inventamos nós, quer dicir. Hai algún sitio hai algún estudo que demostre que o son Z, por exemplo, chegou a nós por influencia do castelán ou que foi creación propia nosa. É que o problema é que estamos sempre facendo barreiras, o galego, o castelán, o tal, pero o galego e o castelán non son dúas cousas que están aí, non, que están aí separadas, non? É que de repente unha vai por outra. En toda a Península Ibérica, e incluso máis aló, o continuum románico, non? E cando falamos de galego e de castelán, hai unhas fronteiras delimitadas, pero esas fronteiras poñémolas nós. Poñémolas os lingüistas ou poñémolas, máis ben, son fronteiras de tipo político. Porque, en realidade, o que hai é que a xente, o latín, falando e derivando de maneira diferente, e ti podías, o que se dicía, de que podías empezar en Fisterra e acabar no norte de Italia sen percibir que houvese un salto de lingua en ningún sitio. Porque ias pasando de pequenos cambios, é dicir, unha especie de continuo en que nunca vías que houvese un salto grande. Agora sí, porque desapareceron os dialectos, e o que hai, o que encontras, son as linguas dos estados. Claro, chegas a Francia e atopas o francés, pero antes non había francés, había catalán e logo pasabas a algún tipo do que se chamou logo occitano, o languedociano, ¿no? O languedoc, de provenzal, e logo ias pasando aos dialectos do provenzal de Italia, aos dialectos do norte de Italia, etc., chegabas ao punto da bota de Italia sen darte conta de que houvese un salto en ningún sitio, ¿no? É dicir, logo veñen os estados e fan fronteiras. E nós falamos de galego porque hai unha especie de construción nacional galega que empezou no século XIX. E por iso estamos falando de galego. Senón non existiría o galego. Non? Entón, os estados é como que freou a evolución natural das linguas, non? Porque se fixeron aí unhas fronteiras, sí, claro, que quizás claro, agora claro. Non sería así, de non claro. existir esas fronteiras. Mira, o continuum que hai co bueno, isto viña a dicir que as evolucións do tipo C ou do tipo B e non V, por exemplo, que están, por exemplo, con un continuo todo polo norte da Península Ibérica, non? Vale, pero, por exemplo, o que dicías ti agora, Esther, o continuo que había co portugués, non? Sempre dicimos que pasas ao Portugal e non notabas que estivases nun sitio distinto, claro que non.
pero agora sí. Porque antes decían chover, decían chover. E agora deixa de chover con V e con che, e con che. Non xa non din che. Por exemplo, xa din chover, non, na fronteira. Xa chega a fronteira a través dos medios, a través da escola, etc., etc., o que era o estándar do sur, chega á fronteira. E claro, onde para? Onde para o Estado? Onde para a escola? Onde para os medios de comunicación? E todo isto. Non pasa para Galicia porque o Estado portugués deténse na fronteira. Sí, sí. Claro. Sí, entón, no, é que de feito é así, quero dicir, no momento en que ti estás en Tui e falas galego en Tui, cruza a fronteira e aí xa hai outro estado, outra administración, a xente vai ás escolas, vai paga impostos, non? Entón está empapada tamén dos medios de comunicación, claro. E están escoitando outro estándar que se acaba pegando. Bueno, é o que acabas entendendo. Que che din que é a maneira correcta de falar. Che din que aquela é a maneira correta de falar, porque senón estás falando mal. Claro, entonces aí batemos con eso. E ademais os estados xa se encargan de poñerche, porque é moi curioso que che poñen España un quilómetro e desde aquí Portugal un quilómetro. Pero eu non vou a Portugal. Eu vou a Valença, ou vou a Braga, ou vou a Porto, eu non vou a Portugal. Sí, sí. Non? Claro. Pero Portugal un quilómetro. Non sabes aonde, a que sitio vai ao outro lado. Sí, como se chama a cidade que estás vendo? Ah, non sabes, porque non están nos letreiros. É Portugal, punto. E do outro lado, igual. Non ves Tui, ou non vas a Vigo, vas a España. Non? Entón, xa se encargan de marcarche que aí se acaba. Non? Ese, eso, bueno, construcción nacionalista. Non? Ajá. Bueno, non sei se... Unha cousiña, xa que estamos no programa Apuntamento Lusófono, ¿no? Que é unha cousa que tamén nos preguntan moito, sobre cal debería ser a relación do galego co portugués, ¿no? Agora mesmo, ¿no? Si hai xente que apunta a que o mellor hai que tender cara a un pino normativismo ou, non sei, hai diferentes opcións en riba da mesa, ¿no? Na túa opinión, cal é a relación ideal que debería ter a lingua galega coa lingua portuguesa? Bueno, non sei ideal, pero eu si unha, eu creo que unha relación que sería moi interesante que, bueno, que xa está. A ver, nas normas hai unha prevención contra o castelán. Non, é dicir, está, hai unha norma purista contra o castelán que di que os todo aquilo que espurio, non? A todo aquilo que é espurio, espurio, que está incrustado, non? Na fala por presión da lingua castelá, eso hai que eliminalo, e, en cambio, di que o portugués é un recurso fundamental pro enriquecemento do galego, non? Ben, pois eu creo que agora esa vía, eu creo que xa o estamos facendo. Estámoslo facendo, estamos incorporando bastantes cousas do portugués. Eu creo que ese camiño hai que afondalo, non? Non só, a ver, non estou falando só de léxico, de coller orzamento, que agora xa está popularizado, ou coller outras adestrar ou cousas polo estilo, non? Pero adestrar non, pero que de entreinar, non? Pero bueno, estamos collendo así cultismos léxicos, por exemplo, ou cousas como a parlamentar que tamén se está estendendo, ou cousas por aí. Pero senón eu falo de outras cousas máis que me importan máis, non? Que non son, por exemplo, cuestións de modelos para a comunicación. Por exemplo, na cuestión dos medios de comunicación, eu acórdome que facíamos uns cursos para xornalistas, que vían moita xente de TVG. Recordo, sí. Que necesitamos modelos, non temos modelos. Eu non sabía moi ben que queríades dicir con iso, despois entendino que, claro, ti tens que facer transmitir un partido de fútbol. Como se transmite un partido de fútbol en galego? É dicir, non só é só dicir unhas cantas palabras, senón que estilo faz? É dicir, que frases, que recursos lingüísticos tes para utilizar? Claro, os modelos que tes son os do castelán, son os do español, que son os que coñeces, non? A maior parte da xente, ademais de que son os que che ensinan na facultade de xornalismo, pois tamén son os que coñeces, evidentemente, son os modelos que podes imitar. Eu creo que aí si, por exemplo, ter máis influencia ou ter máis coñecemento, pois, por exemplo, dos medios portugueses, ter coñecemento, ter máis acceso
a medios portugueses, si podenos valer para incorporar non só recursos fraseolóxicos, recursos estilísticos, recursos expresivos de todo tipo, que poden ser bastante máis acaídos para o galego, non? Bastante máis interesantes para o galego, e, sobre todo, poden permitirlle ao galego, digamos, ter unha independencia respecto do castelán, porque, queiramos que non, estamos sometidos a un bombardeo constante de medios en castelán, de modelos de castelán. Entón, digamos que ter o portugués aí sí que ten que xogar, eu creo que ten que xogar un papel bastante relevante de fonte de recursos de todo tipo. Desde recursos léxicos, fraseolóxicos, expresivos, metafóricos, as metáforas que utilizamos, que miras ao Parlamento, as metáforas son todas as mesmas do castelán. Se castelán diga hacer los deberes, aquí, facer os deberes. Se, no, poner palos en las ruedas, non? Que é unha metáfora que eu xa, que últimamente levo así escoitando tanto, non? Que é tremendo, non? Cando foi o da Caixa B, por exemplo, Caja B, Caixa B. Ah, pero en Portugal non din Caixa B. Non? Dicían, eu cando vi que falaban do saco azul, do bexo. O saco azul, que é o saco azul? Non? Claro, usan metáforas distintas. Non? Entón, por que temos que utilizar as mesmas metáforas? Non? Pois, por exemplo, ese tipo de recursos, eu creo que aí o portugués ten que xogar unha cuestión moi importante para o galego. Non estamos falando de ortografía, nin de cousas desas. Estou falando de cousas que están moito máis no, digamos, no espírito da lingua, non? Que forman pais un pouco máis do que a lingua, non? Sí. Aquí no chat estaban preguntando unha cousa, Esther. Sí, eu estaba intentando ler, pero non... Eu perdome. Destaca tú o comentario. A ver, eu vin aquí unha pregunta que di: como explicades o feito de que desde o galego se ensina nas escolas, se está perdendo falantes ano a ano, sobre todo entre a xente máis nova? E que se pode facer para cambiar iso? Pregunta por mí. Sí, pregúntache. Pregúntache a ti, Xosé Luis. Que se pode facer para que non haxa perda de falantes entre a xente nova? Pregunta. A ver, que se pode facer? A ver, para empezar... Falar. No, a situación é bastante máis complexa do que en principio parece. No? Pero, bueno, podes empezar por unhas cuestións que... É dicir, o ensino é unha cuestión... Fala das escolas, non? O ensino é un sistema regulado públicamente, onde as linguas que se usan aí están reguladas. E aquí, pois, aí, evidentemente, hai unha responsabilidade da administración. Da administración responsable, que é a Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia sí pode facer moito no ensino para potenciar o galego, evidentemente. Para empezar, pode cumprir o que lle din o Consello de Ministros do Consello de Europa a partir do último informe, non? É dicir, que levante os atrancos que existen para que os nenos galegos poidan ter ensino en galego. Eso xa para empezar. Despois hai outras cousas que son máis complexas, que xa son de tipo máis de social, de pares, dos seus colegas, que iso pasa en Cataluña. En Cataluña, por exemplo, tiñan a inmersión, non? Tiñan programas de inmersión lingüística coñecidos, pero dicían que sí, gañamos as aulas, pero perdemos os patios, non? Dicían, no patio están todos falando en castelán. Claro, como actuar aí? Eso xa é outro tipo. Aí xa estamos, xa son medidas. Hai que, desde o meu punto de vista, teñen que funcionar medidas máis colaborativas, no sentido de que, por exemplo, non tanto en dicirlles á xente tedes que falar en galego. Podemos dicir, non funciona, non? Senón que atraelos ao galego, por exemplo, pois vamos facer unha actividade que pode ser, imos facer un videoxogo, ou imos facer algo, imos facer en galego. Porque, ademais, o galego é moderno. O galego está asociado tamén a unha idea de xente nova, pois a unha idea de modernidade, a unha idea de cuestión máis, non alternativa, senón, digamos, non facer o mesmo xa, o establecido, non, en certa forma, facer algo diferente. Claro, dicía este Miguel Anxo Murado,
non? Que cando empezara a escribir, non? Que era un castelán falante de Lugo, do centro de Lugo e tal, e que cando empezara a escribir en galego, que el que non pensara que empezara a escribir en galego, porque en galego era o máis moderno que podía facer, é dicir, non? Que era, porque era guai escribir en galego, non? Vale, pois fagamos algo en galego, pero fagámoslo porque queremos e porque estupendo, atrae a xente a través de que despois na súa casa ou con seus pais seguen falando un castelán, vale, non pasa nada, pedimos, non, é ir creando espazos en que o galego estea cada vez máis presente e que o galego sexa a lingua de relación entre eles, non, que non sexa de arriba a baixo, de maior a, non, que por exemplo nas clases hai un profesor e fala en galego co profesor, pero non, pero co seus, sí, co seus iguais, co seus pares falan en castelán. Entonces, crear espazos en que eles utilicen o galego entre sí, non? Que, por exemplo, pasou ou pasa en certa maneira nas redes sociais, en que hai máis xente que utiliza o galego nas redes sociais do que utiliza despois na súa vida privada, non? Por exemplo. Entonces, sí, por que? Porque está, encontra un espazo no que... que se sente libre para usar o galego con xente igual a escas, non? Con xente similar, e que lle parece que está guai, non? Que está, que é moderno, e que está, que é unha cousa interesante, que é unha cousa atractiva. Pois eso eu creo que... A ver, e evidentemente é outro tipo de políticas tamén, non? Política de familias e políticas... Bueno, é dicir, o problema da transmisión evidentemente é un problema moi serio, non? Pero ben, non, quer dicir que o galego non vai desaparecer mañá tampouco, eh? Sí, a ver, que tamén hai moito diso, eh? Que tamén se ve moito nas redes. Isto vai desaparecer, isto está morrendo, está na UBI. Xa o dicía Alonso Montero no informe dramático sobre a lingua galega, ¿no? Xa que iba a desaparecer. A ver, evidentemente non quero facer broma con iso, ¿no? Pero tamén estamos sempre poñendo o acento no mal que nos vai. En cambio, por exemplo, non... destacamos moi pouco o que nos pode dar autoestima, non? Por exemplo, todo o que se conseguiu nestes anos, que non é pouco, eh? Sí, nós sempre é estamos pouco comentando. O tema de, no, sí, de que sempre nos en xeral enfocase o galego en negativo, co mal rollo todo. Claro, pero é que a min, por exemplo, un ano que estábamos con un curso de estranxeiros e había aí, pois non sei, tiñamos como 90 persoas de 4 continentes, ¿no? Un montón de países de 4 continentes, ¿no? Entón, un dos que estaba na mesa, que era, bueno, unha persoa ademais, digamos, do mundo galeguista, empezou a dicir, que o galego, claro, que se está perdendo, que se nos vai polo esgoto e tal, dicía, meu Deus, pero se estes 80 persoas veñen aquí a aprender galego, se lles dicimos que o galego se vai polo esgoto, digo, a mí que estafarome, porque a que veño? Vas correntalos a todos, claro. Claro, claro. Este sentido de que somos nosos que lle estamos transmitindo os nosos prexuizos aos demais, non? Sí, porque... nós tamén cando falamos con nenos, un dos motivos que che dan pa falar o galego é porque vai morrer. Pero haberá máis motivos polos que falar, non? O sea, que lle metes as ideas aos nenos? Porque os nenos, claro, non nacen pensando así. Claro, é dicir, pois fálalo porque sí, porque está aí, é porque... Non, esa, pues, non sei, esa idea creo que non facemos moi ben, insistindo tanto, non quere dicir que haxa que esquecer as dificultades, non, nin os problemas que hai, non hai que ser tampouco, claro. Evidentemente a situación non é boa, pero se tamén temos pensar todo o que, é dicir, a posición que ten o galego hoxe no mundo, non só en Galicia, senón a posición que ten no mundo, non, de galego, pois pues, hai xente que está estudando galego pois en 22 universidades, me parece, non, de todo o mundo, non? Por exemplo, o noso amigo Armán que aprendeu galego desde Alemanha. Temos nós aí un amigo que sabe falar mellor galego que a min. O Andy. Sí. Hai moita xente que, por exemplo, temos agora un visitante no ILGA que está aquí un ano, que é un profesor de Osaka, que é Takeshi Kakihara, que leva moitos anos ensinando galego en Osaka sin ningún apoio oficial de nada. Non temos que traer o programa, Esther. Sí. Para entrevistálo. Sí. E tamén temos outro agora este mes, que é un Luke Bishop,
un texano, un norteamericano de Texas, que está aquí con unha bolsa da súa universidade para aprender galego durante un mes, unha bolsa irrelevante pues, para aprender galego durante un mes. Para facer un traballo de... para empezar un traballo de doutoramento na súa universidade sobre galego. Que vale? Forte. Pois, non, quer dicir que non ven de programas dunha universidade que teña un programa de galego, non? É dicir, hai moita... É dicir, eses, eu no ano 86, o sea, xa pouco despois das normas. Catro anos despois. Efectivamente. Estaba de lector de español en Colonia e dei un curso dei cursos de galego. Eu creo que foi o primeiro profesor que deu cursos dunha universidade de galego, dunha oficiais dunha universidade alemana, que teño que poñer a medalla. claro, apareceron, pues, creo que non sei se 14 ou 15 alumnos, estaba sorprendido. Bueno, supoño que viña por escapar de alguna outra, non? De alguna outra materia, supoño, pero un incluso fixo o traballo de fin de carreira sobre galego, non? Claro, foi cando me dei conta de que pa que querían aquela xente o galego? Bueno, era unha lingua máis que sabían, unha lingua que lles podía ser relevante pois de cara ao portugués, de cara á hispanística, de cara ás linguas románicas, estaba ali. E porque non ian aproveitar a ocasión, simplemente. Tiñan ali a oportunidade, punto. Eles non tiñan ningún prexuízo co galego, é dicir, para eles o galego era unha lingua máis. Claro, os prexuízos... Eu, non? Deime conta de que era eu que tiña prexuízos con que unha lingua, que é unha lingua pequena, que é unha lingua que está en dificultades, que é unha lingua... Linguas dificultades e pequenas son o bretón, todas as... Cantas linguas hai en perigo en Europa? Así. Pero en perigo de desaparición real, detectada pola UNESCO. Sí, sí, aquí... de que esas sí que desaparecen mañá. Claro, esas sí que teñen risco, pero que nos... A ver... Están os rapaces aprendendo galego, que despois o falen ou non é outra cousa, pero no, aprender apréndese. O sea, temos competencias. Naqueles informes Euromosaic que había, non? Había uns informes Euromosaic empezaron nos anos 90, seguiron e tal. E o galego creo que era a terceira lingua das chamadas menos usadas ou das regionais e minoritarias, creo que era a terceira lingua miraban a presenza institucional, medios de comunicación, ensino, etc. ¿No? Despois do alemán de Bélxica e do catalán. Era a terceira lingua polo nivel de... É dicir, é a única desas linguas que eso dio moito Valentín García, pero... Bueno, Secretario Xeral de Política Lingüística, para que non o saiba. É dicir, non é por... Eu discuto con él porque digo, sí, somos, se iso, pero a Xunta tiña que facer o que lle manda o Consello de Europa. pero sí é certo, decir, é a única desas linguas que é a maioritaria na poboación. Xosé Luis, ímolo deixar aquí. Queremos agradecer moitísimo que estiveses connosco no apuntamento lusófono de hoxe. Para nós era moi importante tamén, porque os que estamos metidos neste proxecto do Digo Choeu, para nós sodes referentes tamén, quero dicir, seguimos a vosa norma, claro. Difundímola porque a nosa obriga como medio de comunicación, tamén nos interesa coñecer o punto de vista das persoas que elaboraron e que elaboran esa norma. E por certo, moitas grazas por ese dicionario de pronuncia da lingua galega que tantas sí, alegrías nos dá. Salva a vida, porque eu desde que descubrín que toxo é toxo, eu xa é non, outra. Non estou... Non sabe como ten que pronunciar. É dicir, se toxo non hai ningún problema tampouco, non? Agora, hai máis xente que di toxo, eso sí. Xa, claro. Eu son algo toxo, non? Non son toxo. Bueno, pois agradecemos todo o traballo que estades facendo, porque tamén sodes, estades facendo un traballo moi, moi meritorio, realmente, que estades chegando. Por exemplo, o
que estades facendo é un bon exemplo de, do impacto que pode ter algo feito un galego, non? E, de, e do interese que hai na sociedade polo galego, non? Tamén nestes medios, en xente nova, non? Entonces, estades facendo un traballo extraordinario, eu creo que digamos, tamén é de xustiza recoñecérvolo e agradecérvolo, non? Entonces, moitas grazas. Oe, parabéns, que estás de aniversario. Que alguén, aquí alguén dixo que estás de aniversario hoxe, é verdade? Ah, pois parabéns! Parabéns para ti! Obrigado, obrigado. De verdade. Pois sí, bueno, pois moitísimas grazas. Un prazer terte con nós. Para mí. A ver si celebramos os seguintes 40 anos da norma. Sí, Esther xa con 80 anos xa, bueno. Pero estará aquí ainda. Bueno, besiños, José Luis. Gratiñas. Gratiñas. Chao, chao, chao. Bueno, quedanos 5 minutos, Esther. Sí, non nos queda ¿Qué nada. ¿Qué facemos? A ver, é que, mira... Rápido, ya. Rápido. Veña. Que hoxe non falamos portugués, hoje pa. Non... Ah, é verdade. A ver. Hoxe non falamos nada portugués. Então, Rodrigo, hoxe chamar Rodrigo 2. É verdade. Então, falamos pues nada, portugués. Pois, como non podía ser, pois claro, tiña que haber un portugués hoxe. Que iba a ser senón que o noso Viegas. Hola, Viegas! Olá a todos. Hola, Viegas! É verdade, portugués hoje sou eu aquí. Además de ser unha das persoas máis activas neste chat de galusos e galusas, viñeches a vernos a Gaia e viñeches a vernos a Sanxenxo. E agora estás en Santiago. E agora estou en Santiago, sim. Tú dinos sim, a verdade, já... tú queres vir a vivir aqui a TVG? Porque tu vas-te atracando. É por mim, morava já aqui na Galiza, ficava já na Galiza, já não voltava mais. É gira a Galiza, não é? Então, sim, sim. Está aparecendo? Então, pronto, a Galiza já, para mim já não é novidade, já conheço alguns sítios, mas aqui destes dias que estive cá, para além de estar convosco em Sanxenxo, estive num sítio muito especial também, que é o sítio onde está a Esther neste momento. Tive a oportunidade de fazer aqui uma visita, exato, aqui à... Eu estou vendo esse dia que eu não estava. Que não estava, já disse. Estava trabalhando na caixa. Cátia. Mas estive aqui a companhia do Carlos, que foi muito simpático e mostrou-me aqui os estúdios, e são muito grandes e de ponta, tecnologia de ponta. A ver, a gente que é top connosco merece que nos o recibamos na nosa casa cos brazos claro. A sim, gente isso, que, isso. Que nos trate ben. Está invitada a vir a TVG. Claro. Só teñe que poñerse en contacto connosco e a ver, podemos organizar algo para que a xente poida... Temos que facer festas do fundamento lusófono. Sí. Unha cea ou algo. Sí. Oye, pues mira, o Marcial Mouzo, que ti o coñeciches aí en profundidade... Temos que traer o Marcial tamén. Claro. Que a xente non sabe o maravilloso que é. Fai festas para os ointes... E fai romarías, e xunta a xente toda. Vai facer agora unha, é verdade. Claro, pois, claro. Pois podemos... Pois podemos a romaría do apuntamento. Do apuntamento. A ver, falando en serio, alguén vería unha romaría do apuntamento lusófono, porque eu vou de cabeza, eh? O sea, inda que este vos fala, dame igual. Romaría galusa. Romaría galusa. Anda que non molaba. Sí. Olle, entón, Viegas, que? Entón, da Galiza que? Tú gostas moito de vir, e como é que ves a coisa? Estás comprando aqui uma casa. Sim, gostava. Aqui a Galiza é muito verde. Aliás, todo o norte, de cá para cima, é tudo muito verde. Eu gosto bastante. E as pessoas aqui são, acho que são mais afáveis, ou seja, mais simpáticas. Isto comparando com as pessoas de Lisboa, claro. Pronto, do norte já não sei muito bem explicar, mas as pessoas aqui são muito simpáticas. São gente boa, sim, sim. E é o que me faz também gostar de visitar aqui a Galiza, portanto, as pessoas e os sítios que têm para visitar. Ok, e as pessoas falaram em galego ou castelhano contigo? Gostava de ouvir, verdade. Gostava de ter ouvido mais galego, mas infelizmente não. Sim, sim. Ouve-se muito castelhano. Muito castelhano. Pronto. Mas estamos nós cá para tentar que a malta fala também galego. Exatamente, para reforçar aqui o galego. Pois é. Olha, pois vamos já terminar. Sim, temos que terminar já porque o nosso tempo já conclui. Já, é que me metes tantos pontos na escaleta.
A ver, pero non me digas que non estivo ben o programa de hoxe, por tú, favor. Tú, moi ben. Foi diferente. Foi diferente porque non estaba o Rodrigo e entón había que fazer unha cousa. Hoje houve un seguimento, a escaleta. Hoje sim. Hoje foi bem. Sí, foi, a coisa foi ben. Oi, che, houve un seguimento da escaleta porque estaba o Carlos. Que se non eu ainda estaba presentando sí, a estaba aprendendo nas silvas estas cousas. Sí, sí, aquí di Tiaguinho. O Viegos ten que participar no directo da próxima cuarta. Bueno, pues na próxima cuarta, que xa vai ser a festa final, xa temos que organizar aí unha cousa xa... Bueno, mira, a próxima cuarta organizo eu. Porque, a próxima cuarta é a festa de Esther. Vamos a ver, é a festa de Esther, porque, claro, esta semana non estuvo Rodrigo. A semana que ven acabamos a temporada. E marchamos ata setembro, non nos volvemos ver por aquí. Que tedes os nosos compañeros cun programa maravilloso que nos están preparando, Xulia, Yaiza e Gabri. Pero o Rodrigo e eu non vamos volver hasta setembro. Entón, eu quero falar moito. Claro, ela quere... Divagar. Claro, eu quero silvas. É cantar, é bailar, que grades. Entón, pois a semana que vem non hai escaleta. Xa está despedido. Sí, a semana que vem vai ser a festa do Digo Choeu, apuntamento lusófono para descansar. Porque, a ver, para setembro temos que volver con forzas, Esther. Ai, sí, estamos moi cansados. Estamos un pouco cansados, sí. Entón, hai que... Sí. Repoñer forzas, buscar ideas novas... Bueno, que conste, que saiba que a xente que nós ainda imos seguir traballando no Digo Show ata a final de mes. Sí, porque sí, somos sí. Señores traballadores. E hai que deixar contido para o mes de agosto, que isto non para. Ai. Non pode ser, non pode ser. Vou buscar unha dobre. Sí, sí, sí. Vamos facer un debuxo animado mais. Teu, o mellor, sabes? Ai, sí, vale. Vale, vale. Bueno, en fin, nada, pois imos despedir entón, amigo Fabio, moito prazer, a túa visita foi unha honra. Não, obrigado eu por todo, a vocês, por toda a equipa, foram sempre espetaculares sim, e aproveito sim. Para agradecer aqui também pessoalmente aqui o apoio e a simpatia de toda a equipa, sim. Inclusive a de vocês, foram é que nós cá somos uma pequena família também, eu sim, sinto é assim pelo menos, não? Sim, uma sim. Pequena família. Claro, claro. Eu teño pena de non estar máis contigo porque cando me pillaches por aí no aquí Portugal, andabas presa. E xusto cando me achas a TVG, pois non estaba eu, pero bueno, pelo menos sí que nos puidamos saudar en persoa e agora vémonos todas as cuartas por aquí, así que, bueno, iso é importante, estar en contacto. En fin, bueno, pois veña, imos aproveitar xa, despedimos a toda a malta do chat tamén, a toda a xente do chat, e nada, que nos vemos a próxima semana, non? Xa nos despedimos, xa. Ou pois queres sí. Dicir algo máis para concluir? Eu? Sí. Eu, se me deixas, falo media hora máis, pero a mí non me deixes, sí. Entón, nada, que moitas grazas a todos, sempre por estar aí, por o apoio que nos dades, un saúdo tamén para Guedúa, saúdo para Rodrigo, que o pase moi ben, que o odiamos hoxe porque está de festa normal, iso que vos preparades para o apuntamento de luz a fondo da semana que ven, porque é unha festa, porque rematamos a temporada, e cargaremos pilas para a temporada seguinte, así que, nada, ata a semana que ven. Veña, vémonos. Beixiños, beixiños. Chao, chao. Beixiños. Chao. Gente, chao. Xa con Rodrigo, que xa volve Rodrigo. Ah, sí. Rodrigo, volve pronto.